Moi boa tarde, benvidos e benvidas. Recibide un afectuoso saúdo de quen vos fala, Isabel Lema Blanco, a este coloquio radiofónico que estamos a producir en Cuac FM no marco do proxecto Onda ODS, o futuro é teu. Un coloquio que estamos a realizar en directo dende o cubo do edificio da Normal, da Universidade da Coruña, no campus de Riazor, un edificio histórico que nos acolle a nós e ao todo o público da sala, polo que, en primeiro lugar, debemos agradecer á Universidade da Coruña que nos ceda este espazo para desenvolver un proxecto tan bonito como que hoxe nos reúne aquí activistas, persoas expertas, profesorado, investigadores e investigadoras, así como unha ampla diversidade de representantes da cidadanía organizada da Coruña e da nosa bisbarra. Damos a benvida tamén aos amigos e as amigas da rede de medios comunitarios que están emitindo en vídeo este programa no streaming da canle de YouTube para que se poida visualizar en todo o mundo, dende o portal web do proxecto estatal Onda ODS. Nomeamos a este coloquio Construindo cidades que coidan dos máis vulnerables, pois hoxe imos falar e escoitar moito sobre os retos de país para alcanzar os obxectivos de desenvolvemento sostible. Concretamente, imos articular unha conversa a 7 voces para que podamos afondar con datos e experiencias reais e actuais acerca das causas e das consecuencias e impactos que podemos evidenciar no eido da loita contra a pobreza e a exclusión, a igualdade e o desafío demográfico. Así mesmo, dende un enfoque transversal, analizaremos o papel que xogan as cidades e o urbanismo na calidade de vida das persoas e na redución dos riscos e da vulnerabilidade. Para abordar estas temáticas dende unha perspectiva interdisciplinar e sistémica, poñendo o foco da dignidade e calidade de vida das persoas, convidamos a 7 expertos e expertas que xa nos acompañan esta tarde. Xosé Cuns, Beatriz Piñeiro, Laura Oso, Nieves Rodríguez Bisaboa, Cristina García Fontán, Cristina Botana e Xosé Gabriel Vázquez. Este programa terá unha duración aproximada de 2 horas, 120 minutos que dividiremos en 2 bloques de contido. Un primeiro bloque versará sobre a pobreza e a desigualdade, dende unha óptica interseccional e as problemáticas que sofren as persoas en risco de vulnerabilidade en Galicia, aínda que poñendo tamén o ollo no contexto global. En primeiro lugar, queremos coñecer cal é a realidade galega en termos de pobreza e desigualdade, cales son os sectores que sofren esta problemática, mais tamén as causas e as accións que dende as institucións e dende as organizacións civís se está a desenvolver para achegarnos a este primeiro obxectivo da Axenda 2030, que é o fin da pobreza. Este primeiro bloque acompáñanme aquí na mesa Xosé Cuns, Laura Oso, Beatriz Piñeiro e Cristina Botana. Xosé Cuns, director da Rede Europea de Loita contra a Pobreza e a Exclusión Social en Galicia, se tiveramos que facer un perfil dunha persoa en situación de pobreza en Galicia, como sería este perfil? Bueno, bons días a todas e a todos. O perfil sería mozo ou moza, colectivo entre 16 e 28 anos e con diferencia a maior colectivo tramo de edade de máis niveles de pobreza existen. Sería muller en calquera tramo de idade, pero sempre, salvo nos anos puntuais despois da pandemia que houve un igualar a tasa masculina, pero sigue estando moi por encima a tasa de pobreza en mulleres que en homes, e especialmente grave pois cando falamos de familias monoparentais, aquelas nas que un adulto, no 80% dos casos unha muller, coida soa de varios nenos, que estamos falando nese caso de tasas de pobreza casi do 35%. Unha de cada 3 mulleres de familias que viven na situación de pobreza. Por tanto, moza, muller, e logo con factores que agravan. O principal neste momento, pois, o acceso a vivenda, pero tamén poderíamos tamén cando son factores interseccionais, como falamos, pois factores, por exemplo, orixen xeográfico, población migrante, sobre todo aquela que non deixan traballar, está en situación con maiores tasas de pobreza, población con discapacidade, población con adiccións, é dicir, factores, población sin fogar, aqueles factores agravantes que están. E logo tamén un factor que tamén define algo para este perfil
cada vez máis estas persoas que están en pobreza, este medio millón de persoas que en Galicia están en risco de pobreza ou exclusión, sufren máis. Porque cada vez, sin distinción de que tipo de pobreza e exclusión están, cada vez sufren máis o discurso de odio. A culpabilización das persoas como se fora culpa súa ter unha discapacidade, ser moza mozo, ser muller víctima de violencia machista, estar en situación migrante, refuxiada, non ter unha vivenda, este componente que non distingue entre persoas, este odio cada vez afecta máis ás propias persoas. Odio e a porofobia tamén. Exacto, a porofobia, que é o significado odio ás persoas non só en pobreza, sino en aquelas persoas que non se entende que non poden aportar á sociedade. E o último informe publicado pola Rede Europea de Loita contra a Pobreza e Exclusión Social sitúa no 18% a taxa AROPE en Galicia. Que mide esta taxa e cales son as diferencias que poden existir con respecto a outras comunidades do Estado? Mira, pois a taxa AROPE son as siglas en inglés, persoas en risco de pobreza ou exclusión social. É unha taxa. Isto debería sorprender, pero hasta apenas 20 anos cada país medía a pobreza e exclusión como lle cadraba, é dicir, cos seus criterios non había un modelo europeo para medila. Isto sí se unificou con esta taxa AROPE, que mide basicamente tres conceptos. A pobreza en sí, pois ser pobre en Galicia, en España, significa percibir menos de un fogar dunha persona 965 euros ao mes. E estar en pobreza severa significa percibir menos de 644, un fogar de unha persona. Se é un fogar de 2 adultos e 2 nenos, por exemplo, pois falaríamos de pobreza severa 1.351 euros ao mes, entre os 4. Vale? Pois mide as dificultades para acceder ao emprego, quen ten emprego nunha vivenda, se todos teñen emprego ou non, e logo mide un factor máis difícil de medir hasta ahora, que é a exclusión social, que é basicamente, estamos notando todas, se antes ganábamos 1.000 euros, 1.500 euros hai 4 anos, que subiron o precio dos combustibles da inflación, o que nos dá para comprar é moito menos, aínda que ganemos o mesmo, que hai 5 anos. Isto intenta medilo, pois, as dificultades para poder chegar a fin de mes, para poder mercar carne, polo, peixe 2 veces a semana, poder pagar o alugueiro, poder pagar a electricidade, a luz, un coche, un vehículo, é dicir, aqueles factores de tal. Se o facemos así, eso dá a suma desos factores, sale que en Galicia pois teríamos unha taxa do 18,8% no último ano. E en relación con outras comunidades autónomas é importante, porque este é o último ano é unha de cada 5 persoas, que é unha cantidade enorme, medio millón de persoas en Galicia están nesta situación. Pero que nos sorprende moito, e por eso eu veño a aprender tamén aquí, porque nos está sorprendendo moito, porque baixou casi 7 puntos. No 2023 estábamos falando do 25%. É dicir, esta reducción amplia das tasas de pobreza en Galicia, bueno, estamos analizando, é unha boa. Cando falamos de pobreza me resisto sempre a utilizar a palabra boa nova, optimismo, hai que velo e pensando nas medio millón de persoas que están, pero é certo que hai unha reducción notable. É unha boa tendencia. E que estamos vendo por qué e por que ocurre. Sobre todo porque esta diferencia ten que ver cando vemos comparado con outras comunidades autónomas. Pois, por exemplo, en Galicia disminuiu 7 puntos a pobreza, pero en Madrid ou en Castilla e León, por poñer 2 comunidades autónomas gobernadas polo mesmo partido, aumentou, e no caso de Madrid drásticamente. As políticas públicas que se emiten, a implicación das administracións varía moito e decide moito cando suman ou intentan sumar, ainda que non queiran, pero intentan sumar e facer medidas, pois hai estas diferencias. É dicir, este Mordor da política social que é Madrid, bueno, pois ao final vemos cando hai políticas contra as persoas en pobreza, políticas aporófobas, políticas deste estilo, ao final os datos están aí, bueno, cando aumenta a pobreza. Por lo tanto, ahora estamos nun momento decisivo para ver e tamén ver se a tendencia mantemos ou non a mantemos ou volvemos a ir para atrás. Entre as persoas máis vulnerables no noso país atopamos as persoas migrantes. Vulnerables porque estas persoas sofren diversas discriminacións sistémicas que fan aínda máis difícil poder construir un proxecto de vida digno. Laura Oso, como experta en migracións, contanos un pouco pois por que hai esta discriminación sistémica contra as persoas migrantes, tamén cando son migrantes e mulleres, incluso peor, non falamos só en Galicia, sino pois a nivel internacional, verdad?
Sí, en efecto, la población inmigrante es la que tiene, de alguna manera, o está en una situación de mayor vulnerabilidad por varias razones. En primer lugar, por la propia situación jurídica y, sobre todo, las personas que están en situación de irregularidad jurídica que realmente pues, no tienen derechos, no tienen prácticamente ningún derecho y eso hace que la situación de vulnerabilidad se multiplique muchísimo, ¿no? La discriminación y el racismo es otro de los pilares fundamentales que explican la situación de especial exclusión social que sufre la población inmigrante y ese discurso de odio que comentaba José, ¿no? Lo viven en sus propias carnes la población inmigrante con realmente de forma muy, muy presente, ¿no? Todo ello va haciendo que también la precariedad laboral sea mayor. Sabemos que los trabajos a los cuales suele estar o se suelen ubicar la población o se suele ubicar la población inmigrante son aquellos que son desechados por la población española, que cuentan con una mayor precariedad laboral y con unas situaciones de explotación mayores. Si a eso le añades la situación de irregularidad jurídica, la discriminación, el racismo, por no hablar de la vivienda. Sabemos que para una persona inmigrante las posibilidades de encontrar un piso simplemente cuando hace una llamada y la persona que está al otro lado del teléfono percibe el acento, la situación es mucho más difícil, ¿no? Todo ello va haciendo que se vaya acumulando, se vayan articulando toda una cadena, ¿no?, de vulnerabilidades que se van articulando y que van constituyendo pues una exclusión social mucho más fuerte. Si a ello le añadimos que las personas inmigrantes tienen menos colchón social. Sabemos que el colchón social es lo que nos salva en los países en los cuales la política social es una política débil, como en los países del sur de Europa. Ese colchón social, la familia, las amistades, nos salva muchas veces de las situaciones de crisis, pero la población inmigrante tiene menos colchón social porque no tiene a la familia. Están a veces las personas solas, con lo cual esa poder salir del atolladero también buscando ese apoyo social se reduce. Si a eso le añadimos barreras idiomáticas, pues para de contar, ¿no? La convalidación de estudios, ¿no? Muchas personas que tienen un nivel de estudios muy alto, que podrían realizar trabajos muy cualificados en nuestro país, pero que no pueden convalidar estos estudios. Entonces ahí sí hay unas cadenas, ¿no?, que van generando que la exclusión social es mucho más fuerte y más aún, como decías, Isabel, en el caso de las mujeres, donde se articula esta situación de discriminación con también un entorno propiciado por esa intersección de la desigualdad de género que hace que sea mucho mayor, ¿no? Beatriz, como persoa que desenvolve un traballo na European Union Women, estas circunstancias que estamos a analizar aquí en Galicia, en España, tamén se poden replicar a nivel europeo, ou como dirías que a vulnerabilidade das persoas migrantes e das persoas en risco de exclusión aquí en Galicia ou en España? A ver, yo creo que es un tema que es generalizado. Quiero poner el punto en las mujeres y especialmente en las niñas. La mutilación genital femenina es un hecho. O sea, en España, datos en Galicia no tenemos, pero en España se están haciendo mutilaciones genitales femeninas, ¿vale? Es algo que no se debería permitir, pero se está haciendo, claro, desde la clandestinidad, ¿no? Y esa es una vulnerabilidad que para mí creo que es fundamental, porque yo creo que muchas personas no saben que eso está ocurriendo aquí, ¿no? Eso por un lado, matrimonios forzados, la trata. O sea, eso yo creo que ya tiene una dimensión tan grande que es a todos los niveles, pero que aquí en España también está ocurriendo. Entonces para mí creo que es fundamental ese punto. Y luego, bueno, evidentemente el tema de vulnerabilidad, siempre la mujer es la que mayor vulnerabilidad tiene a todos los niveles. Y bueno,
ser mujer, ser niña, ¿no? Pues aún tiene ese agravante más, ¿no? Y luego muchas mujeres que vienen a trabajar aquí vienen a trabajar para cuidar, ¿no? Y muchas veces se olvidan de cuidarse a sí mismas. Y lo único que les interesa es mandar dinero a sus familias que están fuera para luego poder traerlas o volver a irse, ¿no? Pero que sí que yo quiero poner énfasis especialmente en las niñas. De feito, os servicios sociosanitarios, non, de asistencia e de acompañamento e seguimento dende as institucións públicas poden ser un factor clave, non, diferencial, pois na reducción deste risco de exclusión, non? Sí. Sí. Un requisito imprescindible, o comentaba Laura Oso antes, para saír da pobreza é obter unha vivenda digna. Pero isto non é algo sinxelo, sabémolo todos, e así tamén o constatou Cristina Botana na súa tese de doutoramento sobre asentamentos precarios e fenómenos de infravivenda en Galicia. Cristina, que vive nestes asentamentos precarios? En que condicións? Como está esta situación agora mesmo no noso país? Bueno, pues gracias polo convite e por estar aquí. Bueno, pues realmente en Galicia estes asentamentos están habitados fundamentalmente por poboación xitana. Non é igual no resto do Estado, que é unha situación moito máis diversa, na que encontramos asentamentos deste tipo habitados por persoas migrantes que sosteñen os ciclos alimentarios, da construción, etc. Traballadores moi precarizados, xente desafiuzada, e tamén, por suposto, familias xitanas. Pero no caso galego é moi paradigmático porque a gran maioría da poboación residente nestes contextos é poboación xitana. E tamén nunha parte importante, a menos nun de cada 4 destes asentamentos, é por unha decisión institucional ou política ou urbanística, que ven sendo un pouco o mesmo. Hai que dicir que en Galicia todavía o 30% da poboación xitana está residindo nestes contextos. As condicións evidentemente son insostibles, son precariedades que atravesan todas as esferas da vida, unha precariedade xurídica, habitacional, sen condicións habitacionais, sen saneamento, sen agua corrente, etc., e que atravesa as vidas das persoas que residen ali de múltiples maneiras. É unha incerteza constante, unha estigmatización constante, dicía antes, pois a culpabilización, é dicir, normalmente estes asentamentos son percibidos como situacións desexadas, autoconstruccións, un montón de cargas que aparecen aí. Sin embargo, non se fala que hai moitas veces, por exemplo, a hora de buscar un emprego, polo feito de que aparezca determinada dirección no DNI, pois xa non es candidato, antes siquiera de saber se é xitano ou non. E realmente hai moitos tipos de infravivenda en Galicia, non solamente os asentamentos, que é o ámbito que eu estudiei nese traballo, sino que pois tamén o alugueiro en cuartos en contrato, que agora hai moitísimas casuísticas, os pisos sobreocupados, pisos tutelados, que en moitas situacións son de infravivenda, porque son os que se moven neste tipo de mercados, e as propietarias e propietarios tamén se aproveitan destas situacións. Vivendas nos ámbitos rurais. En Galicia, o último estudio que se fixo foi no 91, está moi desactualizado, unha realidade que non está estudiada, e se estimaron máis de 11.000 infravivendas nos ámbitos rurais. Sempre que se fala de carencia de vivenda pensamos no urbano, pero realmente é unha realidade que atravesa tamén todas as contornas rurais e periurbanas. E, bueno, entre as capas que mencionaba tamén Laura antes, o racismo inmobiliario, casi todas as inmobiliarias recoñecen, un estudio de Provivenda decía que o 99% das inmobiliarias recoñecen prácticas racistas a hora de ensinar os pisos e demais. Pero non, bueno, eu non vi ningún tipo de medida institucional, nin coercitiva, nin punitiva de ningún tipo. Despois, as propias axudas do alugueiro a vivenda na Comunidade de Galicia, por exemplo, excluen se non tes a nacionalidade española ou de algúns dos Estados membros da Unión Europea. Son axudas ao alugueiro, entón, bueno, xa é unha capa máis que aparece aí, xa por non falar dos propios procesos burocráticos que son totalmente excluintes, necesitas unha asesoría, necesitas un acompañamento, en moitos casos tes que adiantar ti a gran parte do diñeiro. Entón, bueno, al final é unha cuestión como totalmente política e transversal e, bueno, decir que ahora mesmo a política de vivenda pública é residual ou inexistente, estamos nun 2%,
de proporción de vivenda protexida a non protexida, e a maior parte da que se fai, esa pouca, ese goteo de 2% é para a venda, e a pesar de que o 70% dos demandantes de vivenda protexida piden alugueiro, pero se están construído para a venda. Isto que quere dicir que ao final un traspaso de patrimonio da vivenda pública ao mercado privado ao cabo do tempo. E, bueno, creo que esos son aí un pouco todos os... Pois a verdade é que falaches, presentaches unha radiografía da situación, non, da vivenda para colectivos en risco de vulnerabilidade moi negra, unha situación moi oscura, moi problemática tamén, non? En xeral, a situación da vivenda está evidenciándose como un problema de accesibilidade, especialmente para persoas menores de 40 anos, verdad? Xa non falemos de cuestións raciais aparte, etcétera, non? Pero o papel das administracións públicas parece que é determinante, non? Despois das intervencións urbanísticas máis recentes e se facemos o mellor unha comparativa con outras comunidades autónomas ou con outros países tamén da Unión Europea, que solucións se poderían dar, non, dende o punto de vista pois institucional, tamén dende o punto de vista da arquitectura, non, aos problemas de acceso á vivenda, Cristina? Pois desde o punto de vista da arquitectura, que como arquitecta pois como que me toca directamente, a primeira pregunta que queríamos facernos é para quen estamos construindo, porque sabemos, según os últimos estudios, que máis do 30% da vivenda que se construe están comprando os fondos de inversión. Entón, este mantra de a demanda de vivenda, de que hai carencia de vivenda, non hai carencia de vivenda exactamente, só que hai unha carencia de que esa vivenda se sitúe no mercado. No mercado o mercado está, quería decir, no mercado non financiarizado, digamos. Despois, con respecto aos asentamentos e as realidades de infravivenda, é algo máis que coñecido, levanse documentando décadas, pero, bueno, é que hai que entender que este tipo de asentamentos informais, tanto os galegos, que son especificamente de poboación xitana, como o resto do Estado, de moitas formas resultan funcionais as cidades. Hai grupos de traballadores precarizados que son funcionais ao sistema, que precisamos que estén nesas condicións para poder soster os nosos modos de vida. Entón, bueno, é todo realmente un círculo vicioso que fai que as políticas tamén esquiven e, de alguna forma, perpetúen este tipo de circunstancias. No caso de Galicia, eu no 21 identifiquei 61 asentamentos precarios en diversas situacións xurídicas, habitacionais e sociais, pero todos eles tiñan polo menos máis de 15 ou 20 anos de antigüidade e a maioría 30. E neses 30 anos houve múltiples operacións de... bueno, como lle chaman, de erradicación do chabolismo, de acceso a vivenda, etcétera, etcétera. Pero todos eses fondos, eses esforzos sociais e todas esas políticas, realmente, bueno, os datos din que non resolveron ese problema en concreto. Non. De feito, o que si pasou é que nas grandes cidades o que se fixo foi desplazar o problema a concellos limítrofes. No caso da Coruña, desde os anos 80, o que se dedicou basicamente a trasladar estes asentamentos, a fragmentalos en núcleos moito máis pequenos e situalos non directamente, pero a través desas políticas, nos concellos limítrofes de Arteixo, Cerceda, Carral, Culleredo, etc., que son municipios con moitos menos recursos para este tipo de problemáticas e que, de alguna maneira, bueno, pues despois Coruña pode dicir que erradicou o chabolismo. Entón, vemos esa noticia e digo, pues que ben, isto é un avance, pero non, porque despois casi todas esas familias siguen residindo en condicións de precariedade ou en condicións de infravivenda e en moitos casos, ás veces, pues, con débedas por determinadas políticas que houve, que aí non entro porque é como moi largo, pero, bueno, a realidade é que non está acompañando. E desde a arquitectura tampouco creo que non estamos facendo unha reflexión profunda de hacia onde diriximos a nosa profesión, é dicir, para quen estamos construindo. Se a vivenda que construímos están comprando os fondos de inversión, e as políticas de vivenda nas que pensamos ou as veces nas que contribuímos non están resolvendo o problema de acceso á vivenda, entón, bueno, a mí plantease a pregunta de que facer. Xosé Cus, non sei se dende a PN ten esa mesma perspectiva. Sí, de feito, antes me preguntaban que principales aspectos agravaban o que habría que afrontar para loitar contra a pobreza, efectivamente, e tal, e decía que eran 3, vivenda, vivenda, vivenda. Neste momento e tal. Nós temos unha campaña desde aí
5 ou 6 anos que se chama Emerxencia Vivenda. E que a verdade, clamando no deserto, hasta aí o compromiso de duplicar o parque de vivenda social da Xunta de Galicia, que ora non hai día, a máis facemos a broma na sede, decir, alicatan un baño en Susán e hai unha roda de prensa, porque parece que xa, vamos, que isto... Pero realmente este compromiso... Está o problema solucionado. Sí, porque é todo comunicación, pero realmente este compromiso de duplicar o parque de vivenda social é de un ano para aquí, dun ano e medio, nas anteriores eleccións autonómicas. Hasta entonces, como moito conseguíamos que se aumentara o 50%. Como moito. A duplicarlo é dai un ano e medio. E ahora, desde este ano e medio, pues, asistimos a unha explosión de comunicación de que a vivenda, que afecta a persoas en pobreza vulnerables, as traballadoras e traballadores das nosas entidades está afectando. Eu teño 2 compañeras que viven en Coruña, como se lle acaba o bono de transporte, que parece que van a reducir a partir, van ter serios problemas para poder desplazarse a Santiago a traballar. Non é inviable poder cambiarse de domicilio. Teñen que estar aquí e seguir estando en Coruña, cos pais ou como seña. Ahora todos son comunicacións deste estilo. E ahora hai unha preocupación. Non hai ainda conciencia de emerxencia. Eu creo que non hai. Sí preocupación. De que nos preocupa. Pero xa ir respondendo a algo que será unha pregunta que xa fixemos nas anteriores eleccións municipais, pero que ahora é imprescindible facela pois en Coruña para dentro das eleccións municipais de dentro de 2 anos. Cantas vivendas vai haber en Coruña, donde van a estar e como van a ser. E non é unha, nin 2, nin 3. Cantos centenares de vivendas se garantiza desde o Concello en colaboración coa Xunta de Galicia ou por separado, vai haber. Non, xa non hai o debate, xa pasamos dese debate de competencias. Eu creo que xa é a responsabilidade do goberno, este ping-pong que odiamos nas entidades sociales e na rede, el ping-pong entre as administracións. Cando non saben resolverlo, normalmente o primeiro paso é botarlle en culpa do enfrente. Entón, pues, a culpa é el do goberno central, que non dá fondos, a culpa é o Concello e da Xunta que non exerce as súas competencias, a Xunta te di que a culpa é dos concellos que non ceden chan, ou que ao final non teñen vontade de erradicar o chabolismo, entón, se eles non queren, nós non podemos facer nada. Vale, moi ben, todas as culpas. Pero a partir de aí, canto se colabore. E ahora vamos vendo xa detalles de coordinación que vai habendo pouco a pouco, vai habendo competencia, é dicir, unha cousa é anuncios, pero outra cousa, cando un concello ten unha vivenda e xa publicita, cambia a cousa, é dicir, porque xa pode decir, debate o que queiras, a culpa é túa, pero como a culpa é túa, mentre ti non faz nada, eu fago unha vivenda, 2, vale, xa empezamos a falar de números, o que hai que facer é aceleralo, porque a situación é, non se fixo nada en vivenda nos últimos 15 anos. Nin en España, nin apenas en Galicia. Con lo cal, daqueles polvos, veñen estos lodos. É imposible solucionar o problema de vivenda nun ano, ano e medio, 2 anos, pero si se pon a claridade que é extremadamente grave para todo e, por tanto, hai que facer medidas de vivenda baleira, de chabolismo e vivenda, de traballar con desoficamentos, de medidas de ir construendo, liberando o suelo para facilitar vivenda social, facilitando unha oficina de atención a persoas, edificios, comunidades ou barrios vulnerables. Cantos vemos no barrio da Agra, cantos vemos no barrio dos máis pobres de Galicia, estamos los vendo cheos de andamios para que utilicen os fondos europeos de eficiencia enerxética? Non. Por qué? Porque a burocracia que existe non lle permite chegar a gran maioría das persoas de edificios ou de barrios, é dicir, garantir, e iso sí o pode facer o Concello, e algo que demandan, por exemplo, do Colexio de Arquitectos, que demandamos conjuntamente, que haxe unha oficina municipal que te acompañe, non só que te informa estas axudas, que iso está moi ben facelo, non, que se sente configo a facer o documento, os planos, a elaboración, a presentar o documento, a justificación que te garantice que chegan a familias e barrios vulnerables para que non ocurra como o resto das axudas que realmente a quen chegan é a clase media, pero nunca, casi nunca, a población en pobreza ou exclusión social. Pois a verdade é que a radiografía da pobreza en Galicia, tal e como estades amosando e tal e como se ven nos datos estatísticos, amosa que un de cada 4 galegos está en risco de exclusión, pero con cifras moito máis altas nas mulleres.
Por que ocorre isto? Por que son máis vulnerables as mulleres? Quería preguntarlle tamén a Laura Oso e a Beatriz Piñeiro. Xa non falamos só de migración, sino que falamos realmente dunha desigualdade sistémica, non? Por cuestión de sexo. Sí, Laura. las mujeres están muy sobrerepresentadas en algunos sectores económicos del mercado de trabajo peor remunerados y que tienen unas condiciones laborales muy duras. O sea, ya lo comentaba antes Beatriz, el sector, por ejemplo, de los cuidados, que es uno de los sectores que agrupa una gran cantidad de mujeres, muy feminizado, y que conocemos las duras condiciones de trabajo y los bajos salarios, ¿no? Sectores como la limpieza, la hostelería, el comercio, las remuneraciones son bajas y esto hace que claramente pues, sea un factor que genera pues, una exclusión de género, claramente, ¿no? Son sectores muy feminizados y donde realmente pues, las condiciones laborales son muy precarias. Por otro lado, si nos vamos a las tasas de desempleo, pues es bien conocido que las mujeres también están o tienen unas tasas de desempleo mayores. Las pensiones también son más bajas en el caso de las mujeres. Hay que saber que entre las mujeres mayores hay una representación todavía muy alta de mujeres que no trabajaban, o que muchas veces las maternidades han ido pues, interrumpiendo las trayectorias laborales, de tal manera que pues, son trayectorias laborales discontinuas y que acaban con pensiones pues, mucho más bajas, ¿no? Y esto también pues, es un mayor riesgo de exclusión social para las mujeres ya de una determinada edad, ¿no? Por otro lado, antes lo comentaba José, los hogares monomarentales. Claramente dentro de los hogares monoparentales los que tienen a cargo, están encabezados por mujeres, son mucho más y esto es claramente un factor que se ve en las estadísticas de exclusión social muy importante, ¿no? Beatriz. Sí, a ver, no sé si quieres que tamén introduzca la parte de salud. Sería interesante, non? Porque a Claro. vulnerabilidade, Sí. cando eres máis vulnerable e ademais a túa saúde é peor e como comentabas antes, ademais te coidas menos, pois claro, son agravantes, son pedras que vas poñendo no teu propio camiño, non? Hay una cosa que a mí me gusta, ¿no? Decir que bueno, son los determinantes sociales de la salud, ¿no? Donde las personas nacen, viven, se relacionan, donde trabajan, todo eso influye en la salud, incluso el sistema sanitario, ¿vale? La mujer, como dije antes, es siempre la gran cuidadora. Y ahí tiene esa parte, ¿no? de que aún encima agrava mucho más la situación. ¿Qué? Pues porque se ocupaba del cuidado de los hijos, no trabajaba, bueno, y al final hacía el trabajo de casa, el trabajo de cuidado de hijos, de cuidado de mayores, olvidándose de su salud. Y es un círculo vicioso. Y cuando realmente quiere cuidarse ella, no tiene quien la cuide, no tiene medios y está en una situación de desprotección, ¿no? Bueno, eso es un hecho, ¿no? Y sigue, o sea, es un hecho de hace mucho tiempo y sigue siendo un hecho actual. Entonces, en nuestra sociedad somos más mujeres, ¿no? Y también tenemos una esperanza de vida mucho mayor, pero porque tenemos un sistema sanitario muy bueno y eso hace que, bueno, que vivamos más. Pero, ¿cómo, no? Entonces, especialmente las mujeres tienen una carga de enfermedad bastante más alta. También vivimos más, ¿no? Pero la carga de enfermedad es alta. Entonces, en una situación en la que tu domicilio no está en condiciones, ¿no? Estamos viviendo también una situación de cambio climático que quiero meterlo ya, ¿no? Porque también eso va a influir directamente. Las olas de calor, ¿no? Van a influir directamente, especialmente en las personas más vulnerables, pero especialmente en las mujeres. A nivel general, ¿no? Las mujeres tenemos menos predisposición para poder regular nuestra temperatura ante las olas de calor. Nosotros necesitamos, para que nuestro organismo pueda ir regulándose, 15 días. Y como veis,
las olas de calor no son de 15 días, es de repente un aumento de temperatura enorme y de repente una bajada de temperatura. Entonces, pensar en estas personas que no tienen, pues en unas casas que no tienen unas condiciones. Y ahí, bueno, yo creo que esto todo influye. A mí no me gusta ver las cosas desde compartimentales, ¿no? Yo me gusta ver las cosas de una forma holística. Trabajo en el Servicio Gallego de Salud y ahí desarrollamos una estrategia de economía circular del Sergas para que nos ayude también a cumplir la Agenda 2030 y estamos trabajando a nivel global, a nivel holístico, haciendo un cambio de concepto con la New European Bauhaus, que el Sergas es partner, y estamos trabajando, yo no sé ahora cómo está, pero hay un proyecto que a mí me pareció súper interesante, que lo estaba desarrollando el IGUS, que es el Resurbe, yo no sé si lo conocéis, y a mí se me parece tan importante y por eso quiero aprovechar y darle difusión, porque es recuperar los cascos históricos que se quedan vacíos, recuperarlos y rehabilitar esas viviendas y para que sean para personas con riesgo de exclusión, ¿no? Entonces, a mí me parece eso importante, porque es un cambio de concepto global. Yo creo que yo estoy muy orgullosa de vivir en Galicia, de trabajar en Galicia, porque estamos haciendo un cambio importante, ¿no? Y no sé si esto puede influir en eso que decía Xosé, ¿no? De la disminución de la pobreza, pero desde el Sergas sí que estamos trabajando en temas de mejora de las personas de riesgo de exclusión y bueno, trabajar de una forma más holística y más global. ¿Xosé? Logo me quedo con derezos a, mira, que sempre me digan as entidades que nos Sergas aínda non podemos entrar en Consellería da Sanidade, os medios son limitados, pero que me din de actuar nos Sergas, me encanta, así que logo xa falamos de... No, simplemente quería porque me parece recalcalo, é dicir, isto que acaba de decir, isto de que porque está moi pouco estudiado, moi pouco investigado, é dicir, como ahora con Laura especialmente estamos falando de necesidades de investigación, que por ejemplo, de estar no CISPAC e onde podemos é algo moi pouco investigado e donde eu que podo falar de pobreza recoñezo a miña ignorancia e moitas veces de poder, pero creo que é algo ver como afectan os determinantes da saúde, como afectan especialmente enfermedades que empobrecen, enfermedades pouco investigadas, de que afectan especificamente a mulleres, é algo que vamos, que é unha necesidade urxente. Pero quería facer tamén un apuntamento sobre todo que citaba Laura ao final, é dicir, de familias monoparentais. Volvelo a sacar tamén, é dicir, porque a mí me ten, e é unha necesidade de investigación que temos, eu que me dedico a incidencia política e que nos dedicamos, a mí me ten absolutamente desconcertado como un colectivo de mulleres, son 102.000, 105.000 familias monoparentais en Galicia, do cal a maioría son mulleres. O 35% están na pobreza. E, por tanto, están na pobreza os seus fillos. Por lo tanto, non é casualidade que en España e en Galicia seamos líderes de pobreza infantil en toda a Unión Europea. Unha gran parte é que familias monoparentais, un gran número, están en pobreza. Levamos 4 anos de retraso da Lei de Impulso Demográfico de Galicia que establece que ten que haber un plan de apoio a este tipo de familias. E non o acabamos de ver. Entonces, é algo que lanzo para o debate e que estamos a todo sitio que vamos o lanzo, porque é un factor, non hai un factor económico, non hai razóns de políticas. Que razóns hai? Eu creo que hai unha razón moral de culpabilización a aquelas mulleres que viven solas, que deciden ter un neno ou unha nena sola, ou que deciden, ou que se quedan polas circunstancias que sesan, o cuidado dos nenos. Eu creo que hai un factor de culpabilización moral que ao final está afectando a decisións políticas. E algo que me gusta sempre lanzalo cando é, porque de verdad que a mí me ten desconcertado. Blanco e botella, quere usted loitar contra a pobreza infantil? Ollen primeiro que as familias monoparentais a pouco que fagas a reducir as tasas de pobreza infantil e xa podes presumir de que os niños son lo primero. Bueno, pues ya está, pero entonces me ten algo que me ten a min roti que me encantaría investigar, porque este é unha expresión falalo, pero me encantaría explicarlo ou investigalo con criterios científicos de si perciben esta... Elas din que sí, as propias mulleres e as poucas organizacións como Fagamos, as Asociación de Familias Monoparentais de Galicia, din que sí, que perciben diariamente este tipo de culpabilización. Pero é algo que é unha necesidade, pero que a mí, insisto, me ten desconcertado. Non sei se Laura quere aportar
algún dato máis sobre isto, porque tamén tiña eu unha pregunta que estaba moi vinculada, non, que é que as estadísticas indican que as mulleres alcanzan maiores niveis educativos, obteñen mellores resultados académicos en comparación cos homes, tanto en secundaria como en educación superior universitaria, pero isto, sin embargo, pois non se traduce en condicións laborais. Pola contra, non? O perfil medio de solicitante do ingreso mínimo vital é unha muller de mediana idade e con fillos ao cargo. Se ainda por enriba lle engadimos a agravante de monoparental ou monomarental, pois peor aínda, non? Entón, cales son estas problemáticas que subsacen a estes datos que, bueno, pues a simple vista parecen contradictorios, ¿no? Yo creo que aquí hay tres ideas clave, ¿no? La primera es la noción de brecha salarial. Es decir, las mujeres sabemos que ganan de media menos que los hombres por el mismo trabajo. O sea, eso es así. Y eso claramente impacta en la capacidad que tienen, pues, para acceder a los recursos, para acceder a una vivienda, para ahorrar, para invertir, para todo. Por otro lado, tenemos el techo de cristal. Es decir, que las mujeres somos muy exitosas tanto a nivel de tasas de estudio, como bien señalaba Isabel, en secundaria y en la universidad, pero llega un momento que cuando nos estamos hablando de cargos de responsabilidad, ahí hay un techo de cristal. Ya os doy solo el ejemplo de nuestra facultad, la Facultad de Sociología, ¿no? La gran mayoría del alumnado son mujeres. Una buena parte del profesorado somos mujeres. Sin embargo, cuando llegas ya a los órganos, a las cátedras, ahí se reduce bastante el porcentaje de mujeres. En toda la historia de la facultad ha habido 2 mujeres catedráticas, solo. Y por otro lado, hasta hace 5 años no había habido ninguna mujer decana o directora del departamento. Ahora ya, por suerte, se ha animado la cosa y ahora ya, desde entonces, todas las mujeres directoras del departamento, o sea, todas las directoras del departamento están siendo compañeras. Pero eso quiere decir que hay ahí ese techo de cristal que claramente tiene que ver con el tercer polo fundamental, que son, y ya lo habéis señalado, los cuidados. Las mujeres tenemos una sobrecarga en cuidados y eso afecta a toda nuestra trayectoria vital. Es decir, maternidades. Ya lo he señalado antes, las maternidades impactan en las trayectorias laborales, impactan en las trayectorias educativas. Hoy mismamente estaba hablando por teléfono con una alumna que bueno, pues que me estaba comentando cómo pues, había tenido que dejar de trabajar, una exalumna, porque estaba cuidando a su madre. Cómo las mujeres se tienen que hacer cargo de las personas mayores en mayor medida que los hombres, de las personas dependientes en su conjunto, por no hablar de la generación sándwich, que seguro que muchas de las que estáis aquí también os identificáis, aquellas que estamos con hijos adolescentes o hijas adolescentes y al mismo tiempo con personas mayores y estamos que somos el jamón presionado por los 2 panes. Y por otro lado tenemos bueno, pues todo ese entramado de sobrecarga de cuidados tiene que ver con la política social. No nos olvidemos, esto no es una cuestión de qué mal nos organizamos, esto es una cuestión de política social. En los países del sur de Europa se caracterizan por tener un modelo de cuidados basado en la familia. Eso está en los modelos que estudiamos en sociología. Tenemos un modelo de estado del bienestar fundamentado en la familia, es decir, que se delegan los cuidados a la familia. Eso quiere decir que no tenemos buenas guarderías, no tenemos buenas residencias, no tenemos una política que facilite la conciliación. Por eso somos jamón serrano. Bien, eso quiere decir que esto limita la participación en el mercado de trabajo, eso hace que las mujeres no queramos cargos. Hace poco
estaba chateando con una compañera y estábamos las dos que nos estaban ofreciendo cargos por todos lados y decíamos, cargos fora. ¿Por qué? Porque no podemos con más, ¿no? Y por otro lado tenemos, bueno, pues esas políticas públicas que dicen, bueno, queremos incentivar la natalidad. Cheques bebés. ¿Pero quién quiere un cheque bebé? Queremos una política social real que realmente nos solucione la papeleta, que realmente solucione el problema de la dependencia, solucione el problema del cuidado de los niños, de las niñas, el cuidado de las personas que tienen una situación de dependencia total. Es decir, que tenemos un problema de cuidados, tenemos un problema de vivienda y tenemos un problema de cuidados que está sin resolver. Y eso yo creo que es clave. Yo aquí, si me permite, el techo de cristal está en todos los sitios, ¿vale? En el sector salud, por supuesto. Somos mucho más mujeres y, si os fijáis, a nivel global, la mayoría de los cargos de las jefaturas son hombres, ¿no? Yo creo que, a ver, a mí no me gusta dejar solo, o sea, que haya que buscar soluciones solamente a nivel político, me refiero. Yo creo que es un tema también educacional, porque al final en nuestra sociedad está como, bueno, la mujer es la que realmente va a cuidar mejor, la mujer es lógico que lo cuide. Entonces, muchas veces hay mujeres que tienen culpa y por culpa no permiten que le ayuden o que lo haga otra persona, ¿no? O que lo haga su pareja, me refiero. Es un tema también educacional. Entonces yo creo que tendríamos que introducir diferentes soluciones para poder llegar a una solución global del problema, pues realmente que está ahí, pero está ahí desde hace muchos años y está así en todos los países. O sea, yo que estoy en una organización que es consultiva de Naciones Unidas, os puedo decir que esto es lo mismo que se dice en Naciones Unidas, o sea, a nivel global. Ya no os digo, ahí, bueno, a nivel, dependiendo de la cultura, pues aún encima está mucho más acuciado, ¿no? Pero a nivel europeo, esto de una forma o de otra se está viviendo así. Yo creo que tendríamos que hacer un cambio, ¿no? En ese sentido, yo creo que viene de que ancestralmente la mujer siempre fue la cuidadora, ¿no? Y yo creo que viene ahí, tendríamos que hacer también ese cambio, ¿no? Permitir que otros cuiden. Y también hay... Sí. Sí, sí, sí. Política sí, pero es que no, eso es solamente camino feminismo y eso es política. Estamos en un momento donde a política o feminismo. Sí que no se le escucha. Que... Bueno, pide a intervención, aproveito este momento para aclarar tamén que quen pediu a intervención é Nieves Rodríguez Brisaboa, que é catedrática de informática. Me sorprendeu ese dato de Laura Oso dicindo que había 2 catedráticas nada máis de socioloxía. Digo, caramba, pois unha facultade tan pouco feminizada como é a de informática, hai máis catedráticas en informática. Entón, Nieves, temos o micro de Nieves? Sí. Estabas falando de... En facultad hai máis catedráticas que sí. pero tamén unha facultade moitísimo máis grande. E teño... Se sigue escuchando mal. Hola, non se escoita? Sí? Ahora sí. É cuestión de... Mira, facer como Galloso. Así. Hai que aprender dos mestres. Hai que aprender a usar o micrófono. Vale, o que quero decir é que sí, que na miña facultade somos máis catedráticas, pero tamén hai que ter en conta que algunhas desas mulleres son personas que se formaron en física ou en matemáticas, non en informática, porque non había
estudios de informática naquela altura. E, en todo caso, a miña facultade é moito máis grande que a de Socioloxía, entonces é normal que as máis mulleres, probablemente a porcentaxe de mulleres catedráticas é a mesma, o que pasa é que somos máis porque hai máis profesorado en Será. Pero volvo ao que estaba dicindo. A mí non me parece que se poda abordar estes problemas máis que desde a política. Eu digo, estou de acordo, hai unha culpabilidade das mulleres, hai un modelo de familia tradicional onde a muller cuida, pero eso non se vai revertir se acepta e se admite que desde os estamentos políticos se lancen mensaxes para protexer a familia, se lancen mensaxes antifeministas, porque o cambio de mentalidade, a corresponsabilidade no cuidado dos fillos e dos dependentes, a participación dos homes na vida do fogar, só se vai conseguir con feminismo, con moito feminismo, moita educación feminista. E o que estamos asistindo é a unha involución. Totalmente. A unha involución. Sí. Entonces, e iso é política tamén. Entonces, por eso, estou de acordo en que hai un problema que é puramente de servicios sociais, hai outro problema que é de mentalidades, pero todos os dous só se poden atacar desde a política, desde a transformación social, as políticas que transforman a sociedade. Era o que quería. Sí, yo lo que quería apuntar es que quizás igual no se me entendió. Si nosotros, las mujeres, cambiamos nuestra percepción de que el cuidado no es nuestro, en exclusiva, vamos también a obligar que haya cambios a nivel de política. O sea, cambios políticos tiene que haber, evidentemente. Yo estoy en una organización que es feminista, ¿vale? Pero me refiero que si no cambiamos esa concepción, ¿vale? No vamos a exigir o a obligar esos cambios reales, ¿no? Tamén hai outras persoas no público que pediron o micro, verdad? Josi Ledesma de ACCEM, tes o micro na man e, bueno, tes unha perspectiva activista tanto en Coac FM como tamén en ACCEM, por supuesto. Contanos. Bueno, es que en esto que estábamos comentando de políticas, no dejaba de resonarme los audios de Koldo y... No lo quería sacar. Claro. No quería sacarlo. Hay que sacarlo, ¿sabes por qué? Porque esos son los señores que están en nuestros cuerpos. Y entonces la pregunta que tenemos que hacer es ¿dónde están los hombres y en qué momento van a asumir su rol de cuidados? Porque claro, nosotros podemos hacer conciencia, de hecho la hemos hecho, hemos llenado las facultades, hemos salido a trabajar, se han externalizado los cuidados a otras mujeres, ¿no? Porque las mujeres ahora salen y cobran por cuidar, pero ¿qué cobran? Entonces, mientras los hombres no dan un paso al frente y asuman que les toca un 50% de esos cuidados, podemos hablar muchísimo aquí, pero la cosa va a estar complicada, porque van a seguir haciendo políticas, ¿no? Pero ¿qué tipo de políticas? No, ahí estoy totalmente de acuerdo. Esto es lo que estamos viviendo ahora mismo, es de verdad, yo estoy en shock. En mi vida pude imaginarme que estuviésemos viviendo esta situación, ¿no? La verdad es... Desde a perspectiva tamén da loita contra a vulnerabilidade, a exclusión social, hai na sala persoas representantes de ACCEM, como comentaba, tamén de Ecos do Sur, tamén de Amnistía Internacional. Gustaríame tamén, se queredes, intervir e, bueno, pues, mostrar, ¿no?, as vosas reflexións, as vosas perspectivas, incluso facerlle preguntas ás persoas que están aquí conmigo. ¿Sí? Espera, Miriam. Algo que no tiene que ver con esto exactamente, pero que es una experiencia de mi país, que soy argentina, que hubo una etapa que después cambió, en que las mujeres, solo por haber estado en su casa, tuvieron jubilación, que me parece que esa es una cosa importante también, que la mujer cuando llega a los 65 años no quede sin ningún apoyo del Estado por haber estado trabajando en los cuidados. Entonces fue una experiencia muy buena. Lo que pasa es que, como pasa siempre, cambió el gobierno, cambió la experiencia. Pero bueno, quería comentarlo porque en general no escuché decir eso como una reivindicación de la mujer.
Máis comentarios, reflexións? Nada, simplemente corroborar as opinións xa ditas, porque eu, de feito, cando me invitaron a vir, dixo, mira, pero es que hai asociacións que están a pé de rúa, porque en Amnistía o que facemos é a teoría, non? Pero neste caso, dixo, a mí me pareceu máis oportuna todas estas persoas e asociacións que están a intervir. O único que corroborar todo o que di, non? No tema da vivenda, a Amnistía lle preocupa moitísimo e tamén fai presión tanto a nivel das cidades como a nivel das comunidades autonómicas. Por suposto, e tamén totalmente de acordo, a discriminación por ser mulleres, por la raza e agora que está pronto o día 28 para as persoas do colectivo LGTB. Pois todas esas exclusiones había que loitar contra elas. Simplemente era eso. Moi ben, moitas gracias, Margarida. Algunha intervención máis do público? Sí, Laura. Bueno, no, yo solo aclarar el tema de los catedráticos de la Facultad de Sociología. Bueno, sí, yo me refería a la historia, no a la historia de la facultad. En la historia de la facultad ha habido, si no me equivoco, como 8 catedráticos, ¿no? De los cuales 6 han sido hombres, porque muchos compañeros ya se han jubilado, ¿no? Y solo 2 mujeres. O sea, pero si tú trasladas eso al aula, seguramente, o sea, un 75% han sido hombres. Y si tú trasladas eso al aula, seguramente un 75% del alumnado de sociología sean mujeres, ¿no? Entonces eso es lo que te choca. La buena noticia es que hay muchas compañeras que se están acreditando. Yo creo que entonces ahora vamos a dar el sorpaso. A invertir, ¿no? A invertir as tendencias. Moi ben, pois eu creo que cando son as 7:06 da tarde podemos facer unha micropausa para comenzar o segundo bloque. Gracias, moitísimas grazas a todas as persoas que nos acompañachedes aquí. Non sei se Cristina, que estivo moi caladiña na última parte do debate, querería aportar algunha reflexión máis pola parte que te toca. No mundo da arquitectura, pois tamén hai unha inversión da tendencia, non? Inicialmente había moitísimos homes arquitectos, pero agora a cousa vai cambiando moitísimo, non? Sí, pero bueno, o Colexio de Arquitectos sigue chamándose Colexio de Arquitectos e despois a facultade xa fai anos que hai máis alumnas que alumnos, pero nin catedráticos, nin as plazas de titular están repartidas en consideración a isto. Xa, bueno, ni siquiera as da axudante doutora, que acabo de pasar por un proceso de selectivo. É dicir, en todos os departamentos hai unha maioría masculina. Entón, bueno, e hai unha profesión típicamente masculina, que eso xa foi o primeiro que me dixeron cando dixen que iba a estudiar isto. Entón, e creo que eso máis ou menos sigue sendo así, e máis marcou tamén a forma na que construímos as vivendas. As vivendas tamén non responden ás necesidades de cuidados. As vivendas están pensadas para outra cousa, para esa familia heteropatriarcal na que é importante a representación do salón e demais, e o resto son estancias que están secundarias, aí onde non se vean moito e non molesten, con as dimensións mínimas, cando debían ser o centro, como son as cociñas en Galicia, que eran o centro da vivenda, e outra filosofía. E o mesmo coas cidades. Entón, bueno, pues, eso como, que parece como unha consecuencia, hai outra expresión máis de que falta esa corresponsabilidade nos cuidados. E nunha conversa con Josio, de feito, outro día, falamos de que claro, si as grandes políticas as diseñan, ao final, pues están moi masculinizadas, e o que fixeron foi como institucionalizar os cuidados. Digo, bueno, vale, ahora que estás traballando, é verdad que aquí hai que cubrir un oco, entón, bueno, hai poboación migrante que hai que traer, e ademais institucionalizar, é dicir, residencias, guarderías e demais. Eles non van a asumir esa parte na casa. Vamos a institucionalizar e tal. Todo eso sigue dependendo de políticas públicas ou de estranxería, que de novo siguen estando diseñadas por eles. Entón é como a trampa na que ao final siguen sin asumir esa corresponsabilidade a escala fogar, a escala corpo e fogar,
y as outras caras fallan porque ao final pues, hai esas como carencias arrastradas históricamente. Entón, bueno, estamos como nesa trampa na que a política, o corpo e o fogar, todas esas caras están conectadas constantemente. Entón, bueno, xa aí. Algúna reflexión máis antes de convidarvos a que nos acompañedes, Laura, Xosé, Cris, no segundo bloque? ¿No? Bueno, pues entón, paramos, compañeiros. Bueno, sí. Sí, bueno, yo me animaría un poco en la línea de lo que estaba comentando la compañera, en animar a los concellos a empezar a aprobar planes de integración social de población inmigrante, porque la integración social se está haciendo de una forma pues, muy espontánea y realmente hace falta planificar la integración social. Vamos a recibir población inmigrante porque hay una demanda fuerte en el mercado de trabajo y hace falta canalizar con políticas públicas planificadas esa integración social. Y ahí los concellos tienen la clave. O sea, la integración social en nuestro país se está haciendo en los concellos, en el nivel de gobernanza local. Y hay muchos concellos que no tienen planes de integración social. Otros que sí. Sorprendentemente, por ejemplo, Burela, que es un concello muy pequeño, tiene un plan de integración social de población inmigrante, que no tienen muchas de las grandes ciudades en Galicia. Bueno, pues aí queda eso. Moitísimas grazas, pero non marchedes, quedade na sala porque vamos a continuar falando e vamos a continuar falando con todos e con todas, claro que sí. O segundo bloque versará sobre o papel do entorno construído, os espazos públicos e privados na calidade de vida das persoas. Sabemos que as características do entorno no que vivimos poden constituir barreiras, mais tamén poden mellorar a vida das persoas. Por exemplo, son as persoas pobres, as persoas migrantes, as mulleres e as persoas maiores as que sofren, din as estatísticas, con maior dureza os impactos do cambio climático. Disto vamos falar agora e quero convidar pois, a que nos acompañen Nieves Rodríguez Brisaboa, Cristina García Fontán e Gabriel Vázquez. Y quédate aquí. Pois falando de cidades que coidan, institucións con capacidade para transformar as vidas das persoas, temos a sorte de contar na cidade da Coruña cunha universidade pública que oferta para o curso 2025-2026 un total de case 3.300 prazas en 55 graos, 41 na Coruña, 14 en Ferrol e como novidade este ano, pois ponse en marcha o programa simultáneo en Enseñería Informática e Ciencia e Enseñería de Datos que se vai impartir na Facultade da Coruña. Pois aproveitamos que temos connosco unha das catedráticas desta facultade, Nieves Rodríguez Brisaboa, para preguntarlle a ela. Na universidade, as mulleres, xa falábamos aquí, son maioría no alumnado. A nivel global, non son socioloxía, non son en ciencias sociais, pero sí que é certo que temos facultades como a de enseñería ou a de informática na que estes datos diminúen ata o 16%, ata o 13%. Nieves, por que hai esta diferencia? Existe unha fenda de xénero nas carreiras técnicas? Bueno, sí existe, o sea, non podemos negalo, pero por que hai esta diferencia e como se podería reverter esa tendencia? Imos falar tamén dos cambios que hai que facer, non só lamentarnos da realidade que temos. É multifactorial. Dende logo, un dos elementos fundamentais é as mentalidades sociais maioritarias que temos que fan que se asocie determinados estudios e determinadas actividades a mulleres e outras a homes, non? Mais hai outras cousas. Por exemplo, non hai nada racional
dende o punto de vista dos estereotipos de xénero que faga que haxa máis mulleres matriculadas en enxeñería naval que en enxeñería informática. É sorprendente, non? O en enxeñería, non en Coruña, que non existe, enxeñería de minas, pero a nivel do Estado, que haxa máis mulleres matriculadas en enxeñería de minas que en enxeñería informática non se explica só por sesgos de xénero. Hai outros factores. E cal é o factor fundamental? O estereotipo do informático friki. Ese informático friki que traballa nun sótano, que é medio guarro, que ten ali as pizzas e que traballa non por diñeiro ni por prestixio, sino porque lo de ser un hacker é unha cosa que mola e tal. Pois claro, eso alonsa as mulleres desa profesión, non? É dicir, os adolescentes teñen unha imaxe do que queren ser, non? Van a estudiar carreiras que lles leven ao estereotipo do que pensan que é o profesional desa carreira. Entón, un chico, unha chica que lle guste andar ben arregladito, señor de corbata e tal, pois, hombre, é normal que estudie Dereito, pero no que estudie enxeñería de minas, porque os enxeñeros de minas deben andar con casco, non con corbata, non sei. Son estereotipos, o mellor é unha barbaridade o que acabo de decir, pero entendedo o que quero decir, non? Claro, o estereotipo do friki informático é moi duro, é que... E se mirades nos medios, na televisión, nas series que hai, as mulleres informáticas que hai, a de Millennium, non é un estereotipo de muller como para que unha chica adolescente lle poda apetecer eso. É un bicho raro, non? Entón, eso alonsa moito as chicas. Entón, a proba é que Mira, a mí pasoume unha cosa que eu feminista de toda a vida. Atópome con unha colega da Universidade de Barcelona hai moitos anos. Resulta que as facultades de España, as universidades de España, cando crean os estudios de informática, en algún caso saen das escolas de enxeñería e en outros casos salen das facultades de matemáticas. Entón, os que salen das facultades de matemáticas chamanlle Facultade de Informática e o título que dan é de licenciado, licenciada en informática. E os que salen das escolas de enxeñería chamanlle Escola Superior, os técnicas superior de informática e o título é de enxeñero informático. Vale? Moi ben. Nun momento determinado, o Consello de Estado decide que non pode ser que o mesmo título a veces se chame licenciatura, a veces enxeñería. Isto hai moitos anos. E entón se unifica todo enxeñería informática. Moi ben, podían ter decidido outra cosa porque realmente é unha cosa un pouco a cabalo entre unha enxeñería e unha ciencia. Iso non é relevante. O que é relevante é que en Coruña éramos facultade de informática. En Cataluña, na Politécnica de Cataluña, eran tamén facultade de informática. E fixeron unha transformación de facultade a escola e de título de licenciado a enxeñería un ano antes que a nós. Eu atópome con esta compañera e me di, non sabes o que pasou? Nos baixou matrícula de chicas a mitade, solo por poner a palabra enxeñería. Eu feminista de toda a vida. Casualidade, non podo creer. Pois, efectivamente, o ano seguinte, entramos... E en Coruña, mesmo edificio, mesmo plan de estudios idéntico, mesmo plantel de profesorado, e baixou a matrícula de mulleres brutalmente por poner a palabra enxeñería. Daquela non había un estereotipo tan en contra de informática, era simplemente a cuestión social. Pero agora, atopámonos con que na Facultade de Informática ocurriuse en exponer un título que se chama Ciencia e Ingeniería de Datos, que non pone a palabra informática, pero que informática pura, e entón temos un 30% de chicas matriculadas. Estupendo. O sea que hai cosas que son un pouco incomprensibles. Bueno, os sociólogos nos poderán decir máis, ¿no? De a que se deben estas cosas, pero creo que son estereotipos que se poñen en un imaginario colectivo e que condicionan as decisiones que toma a xente. Entón, ahora unifican el título, ponen como un doble grado de enxeñería de datos e informática, que realmente teñen un 90% de asignaturas iguais. Claro. O sea, teñen máis estadística os de ciencia de datos, pero realmente a ver se así conseguimos que haxa máis mulleres. Bueno, pois falando de como conseguir que haxa máis mulleres, cada vez hai máis mulleres informáticas galegas que están gañando prestixio, recoñecemento mediático, e vostede pois, foi unha pioneira, ou ti eres unha pioneira, Nieves, pero tamén pois, hai informáticas como Susana Ladra, Verónica Bolón, Amparo Alonso, co que tiven pois, o prazer de
traballar, bueno, investigar xuntas en varios proxectos europeos, Berta Guijarro mesmo. A verdade é que sí que hai persoas que agora mesmo están saindo nos medios, non? Que poden revertir ese estereotipo erróneo, peyorativo, non? Do perfil de informático. Consideras que estes novos referentes poderíanse revertir ou poderían revertir de alguna maneira esta tendencia de que falábamos? Aunque ti acabas de aportar outra clave, que é basicamente cambiar o título de enxeñería de novo. Sí, é moi fácil. A ver, que as mulleres que fagan informática está ben, estamos facendo algún traballo de ir aos centros educativos de secundaria, no? De bacharelato, que vayan mulleres normaliñas e correntes a contar as cousas que facemos en informática, pois está ben. Pero además é que hai unha cosa moi curiosa, mirade, se alguna profesión require das cualidades do estereotipo de xénero femenino, eu non creo nos estereotipos de xénero, quero decir, eu creo que as persoas somos todas iguais, non creo que haxa cualidades femininas e masculinas, pero vamos a supoñer que a subera. Supoñendo que a subera, nese estereotipo de xénero femenino están todas as cualidades que require un bo analista informático. Capacidade de comunicación, capacidade de traballo en equipo, amor ao detalle, minuciosidade. Son características femeninas, non me digades que non. Pois eso son as características que se necesitan para ser un bo analista informático. Así que non hai ninguna razón para que non haxa mulleres facendo informática. E isto é unha mensaxe publicitaria. A todas as rapazas que teñades ao vosso alrededor, se teñen dúbidas sobre que estudiar, por favor, que estudien informática. Precísanse moitas máis mulleres informáticas, non solamente porque eso lles vai dar un bo posto de traballo, sino porque necesitamos que cabezas de muller, con mentalidades de muller, se poñan ao frente de proxectos de desenvolvemento de software. Moi importante. Bueno, e ademais teñen un 100% de empregabilidade, o sea que isto tamén contribuiría a eliminar esta brecha, fenda salarial. A verdade é que nos estás a comentar agora non ocorre noutras áreas de coñecemento como as ciencias sociais, as ciencias da saúde, onde xa falábamos antes dos teitos de cristal, non? Seguen estando as mulleres universitarias a mellor situación de empregabilidade que as que non optaron, as mulleres universitarias, que as que non optaron por concluir os estudos universitarios? Vos que pensades? Temos aquí a Cristina, temos tamén a Beatriz, vos que sodes, doutora en medicina, doutora en arquitectura. Bueno, eu creo que, evidentemente a maior formación garantiza unha mellor empregabilidade, non? Pero realmente quero decir tamén que, tanto na carreira de arquitectura e sobre todo na docencia en arquitectura hai un treito importante e un teito de cristal que teño unha compañeira que fala moi ben, que lle di que non temos teito de cristal, temos teito de formigón. Sí. E que explica moi ben e que, en concreto na miña área son entre 15 profesores na área de urbanística e ordenación do territorio, estou eu soa, non? O sea, que xa non falamos de paridade, sino de empezar, por favor, a que eu necesito outra compañeira, non? Que creo que agora, unha praza e estamos aí no proceso, non, de selección, pero penso que se vai incorporar outra máis, non? O cual é moi satisfactorio, pero sí que, como sempre se ve, que a nivel que va, a medida que vas intentando subir, pois sí, non? E contestando tamén o que comentaba antes Nieves Brisaboa, de que fan falta moitas mulleres informáticas, corroboro que é verdade, porque sobre todo, cando este ano fixemos exercicios, non, cos alumnos no uso da inteligencia artificial, do chat GPT, non, para a proporción de imaxe, non? Porque, empezamos a traballar con eles porque eles o usan moi indiscriminadamente e para que se deran conta da brecha de xénero que supón e digamos, o sesgo de xénero que ten a inteligencia artificial sobre moitos temas, non? Cando un lle pregunta, ponme unha persoa docente da Escola de Arquitectura, che pon un home monísimo, así como en unha obra e tal, non? Con casco, pero moi ben, non? O sea, como super atractivo e tal. Si pois unha persoa estudiante da Escola de Arquitectura, che pon outro chico, guapísimo tamén e tal.
E se lle dis, bueno, pero haberá o mellor algunha muller docente e che pon unha muller con canas con unha especie de delantal. E entón, claro, é como moi chamativo, porque claro, e os alumnos quedaron impactados. Quere decir que a fiabilidade, cando lle confía, ¿no?, determinadas cuestións de opinión ou de imaxe a unha inteligencia artificial, realmente, pois, é moi cuestionable. Por qué? Pois polo que di Nieves, por favor, que haxa mulleres, eu podo decir que tamén é importante que haxa mulleres arquitectas, evidentemente, pero é urxente para a humanidade que haxa mulleres informáticas, ¿no? E bueno, hai un pouco anécdota, pero sí que xa non estamos traballando, porque, bueno, pois xa que o usan, polo menos que sepan o que están usando e os sesgos que ten isto que están utilizando, ¿no? Pero bueno, seguro que Laura, dende a socioloxía, ten máis opinión sobre isto. No, pero sí que yo estoy también de acuerdo, que ahí sí que hay un sesgo. Si todos los softwares los desarrollan hombres, pues claro que va a haber un sesgo, ¿no? Y lo que no nos podemos olvidar es que somos más mujeres. El 52% de la población somos mujeres. Y yo quería deciros, a ver, en el sector salud somos muchas mujeres, ¿no? Y ahora ya hay muchas mujeres médicos, ¿vale? Pero cuando yo terminé la carrera, yo recuerdo de ser la jefe del servicio en aquel momento y de venir las personas y tratarme. A mí pensaban que yo era la celadora y el celador era el médico, ¿no? Y eso todavía yo creo que prevalece en nuestra sociedad. O sea, es algo que está ahí, pero bueno, y ya si eres rubia y de ojos claros, ya era como, esta niña habrá acabado la carrera. O sea, es como, ¿no? Pero eso ya fue hace mucho, ¿no? Yo tengo 65 años, pero yo creo que aún está ahí. O sea, creo que pasaron muchos años, pero yo creo que sigue prevaleciendo ahí, ¿no? Entonces, yo creo que cuantas más mujeres estemos formadas, ¿no? Porque yo creo que mi padre decía siempre, ¿no?, que la formación te hace libre. Puedes decidir, cuanto más sabes, mejor, porque puedes decidir hacia dónde quieres ir, ¿no? Yo creo que eso es importante. Bueno, a estas alturas deste coloquio radiofónico creo que sería moi interesante ter unha imaxe clara de cara a onde camiña Galicia, non? Onde pois temos unha poboación que no seu 55% vive en cidades como a que nos acolleuse, que é a cidade da Coruña. Gabriel Vázquez, que ven que é psicólogo social e tamén doutor en socioloxía, o sea que ten este doble sombreiro na súa cabeza, acaba de presentar a semana pasada o Atlas Urbano da Sustentabilidade en Galicia. Gabriel, poderíanos facer unha foto actualizada da sociedade galega? Como somos? Como é a pirámide demográfica do país? Cara a onde imos? Hola, boas tardes. Fala o micro, por favor. Sí, boas tardes. Ben, somos unha sociedade dito rapidamente envellecida, que vamos camiño aínda dun envellecemento rápido. O 25% da poboación ten máis de 65 anos. E quería conectar eso porque tamén no Atlas sale un dato de que se non chegase pola migración, estarían todas as áreas urbanas decrecendo. Hai unhas cuantas áreas urbanas, como a Coruña, Vigo, Santiago, que non decrecen aínda gracias á migración. E isto vai ser unha tónica xeral. A previsión do IGE para 2038 é que todas decrezcan. Estou falando das áreas urbanas, xa non, digamos, do rural, que sí que está decrecendo. Está valeirándose, como se sabe. Entón, pois claro, como digo, sin palla non se fai palleiro, sin xente non se fai sociedade. E iso conecta moito co que apuntaba Laura, non? Eses protocolos, esas prácticas, esas modus operandi que se teñen que dar nas urbes, nos concellos, para integrar esa migración. E, bueno, o que estaban falando antes os demais invitados sobre a xenofobia, sobre todas as cuestións que estamos vendo, e hai unha
certa involución, ¿no? E ese botar culpa precisamente o de fora cando o que o de fora está aportando. A min gustame comentar sempre en Euskadi todos os anos fan un estudo moi completo sobre a aportación, o que custa e o que aporta a emigración. E sempre sale que é positivo. O sea, a emigración entre cuotas de seguridade social, entre o tema de servicios, de consumo, etc., é moito máis, bueno, moito, ao mellor a palabra moito é exagerado, pero é máis o que aporta a migración que o que despois, pois, por servicios sociais, por atención sanitaria, por cuestiones que podan requirir dos gobernos ou das administracións públicas, pois é máis o que aportan que o que reciben, por así dicilo, non? Entón, a diatriba é bastante, o dilema é bastante angustioso, ¿no? No sentido de que, por un lado, ese patriotismo, ese nacionalismo malentendido, esa xenofobia hacia o de fora, pero o de fora é o que está, por decirlo sinceramente, salvando os papéis, ¿no? Despois, outro dato abrallante é que o 40% das vivendas en Galicia teñen unha persoa. O 40%. E dese 40%... Vivendas, ademais, de 2, 3, incluso 4 habitacións. Sí, sí. Casas enteiras en aldeas habitadas por unha soa persoa. Villentada. Sí, pero traigo o dato a colación porque dese 40%, o 70% son mulleres. Wow. E dese 70% de mulleres, a maioría de máis de 80 anos. É dicir, que o panorama de cara a unha sociedade... Quería tamén traer a colación en unha entrevista a Josep María Esquirol, un antropólogo que ten en Ecuador, el traballou moito coas tribus amazónicas, etc. E dice, cada vez que vou a Sudamérica, chego ao aeropuerto e a xuventude, a forza, non sei que. Cando chego a Europa, chego ao aeropuerto e a bellez, o cansancio, o tal. Eso é un purre de calquer sociedade, non? Entón, pois, aquí teríamos que falar de natalidade, teríamos que falar de... Bueno, pero se está falando sobre todo do papel da muller, porque é o mesmo que podemos falar do papel da migración, que mirade a parte, é dicir, a parte de traballo que leva, pero despois a parte menos desde o punto de vista social ou político peor, e no caso da muller igual tamén, con esas circunstancias, o que aportaba Beatriz sobre a educación, sobre ese papel, sobre o teito de cristal, etc., etc., que nos leva a unha situación que é unhas declaracións, a lo mellor é un pouco exagerado falar de colapso, pero vamos, que vamos decrecendo está, que vamos hacia ese perfil, está claro. Sí. Bueno, estamos escoitando palabras esta tarde, emerxencia en termos de vivenda, colapso en termos demográficos. A verdade é que o futuro que nos presentades, os que somos de mediana idade, non é nada halagüeño. Bueno, un dos retos que temos como país é o desafío demográfico. O envellecemento da poboación, o que facía referencia Gabriel, está moi constatado nos datos estatísticos, e temos que mellorar a calidade de vida das persoas de maior idade. Eso tamén é un reto demográfico. Un 40% da poboación aillada, vivindo soas en vivendas, e que ademais a maioría deles son mulleres, implica poñer os recursos da sociedade ao servizo desas persoas sobrevivintes prácticamente, a unha xeración. Isto implica cambiar cousas, isto implica mudar, isto implica adaptar e tamén novas propostas, novos plantexamentos dende a iniciativa pública e dende a iniciativa privada cara
pois, modelos diferentes de envellecemento activo, non? Na búsqueda de maior autonomía, de maior capacidade de autoxestión, e unha destas iniciativas é Lar Lilas. Lar Lilas. Las lilas. Las lilás. Las lilas. Las Lilas. A que Nieves Bisaboa é a presidenta desta asociación e, bueno, pois Nieves, por que preciso unha asociación? Por que era preciso unha asociación como a que vostedes, e que ademais hai bastantes representantes neste auditorio da normal da vosa asociación. Contanos un pouco como xurde e por que e cal é o modelo alternativo que estades a plantexar dunha maneira autoxestionada, ademais, non lle estades pedindo nada ás administracións por agora. Bueno, déxame darlle as gracias aos larileiros e larlileiros que viñeron aquí, ao sede público. Sí, Las Lilas é unha asociación sin ánimo de lucro que quere desenvolver un proxecto feminista, e isto é marca da casa, feminista e progresista, de envellecemento activo. Realmente o que queremos é facer unha aldea. Unha aldea que administrativamente vai ser un centro de maiores, pero queremos vivir ali como se vivía nunha aldea, prestándonos un pouco de cuidado mutuo, aínda que, evidentemente, para dar atención á dependencia necesitaremos servicios profesionales. Así que imos loitar contra a falta de vivendas, porque todos temos vivenda e a vamos deixar para irnos para ali, con lo cual non fai falta facer máis vivendas. Hai moitas vivendas onde solamente vive unha persona, hai que facer proxectos deste tipo onde a xente poda envellecer ben, este contenta vivindo ali e desta maneira poda deixar as vivendas libres para que se rehabiliten e valgan a xente xoven. Bueno, bromas aparte. O noso proxecto que pretende crear un centro de maiores, temos un terreno, a capacidade dos concellos para facer nada é nula, é dicir, os concellos teñen unhas competencias que van moi por diante das súas capacidades de gestión, claramente, e levamos un ano para que fagan a aprobación inicial dun plan especial de infraestructuras e dotacións, cando a lei di que en 3 meses, se non se dá a aprobación inicial, considérase dada, e levamos un ano esperando, imposible que o fagan. Bueno, a idea é que queremos ir a vivir de modo colectivo, cada quen no seu apartamento, na súa casiña, pero tendo unha gran cantidad de servicios comunes, porque temos medo a dos factores. Non somos a xeración do baby boom. Somos a xeración do baby boom, sabemos que vamos desbordar todos os servicios públicos de atención aos maiores. Así que queremos tomar as riendas da nosa vellez como tomamos as riendas da nosa vida. Somos unha xeración onde xa as mulleres nos incorporamos ao traballo, onde xa fixemos as cousas, tocounos cuidar os nosos maiores e sabemos o que eso significa e, basicamente, non queremos que os nosos fillos e fillas que nos sosteñan carguen con esa carga, que teñan que asumir o noso cuidado. Queremos que se nos cuide ben, pero non que sean os nosos fillos e fillas os que o teñan que asumir. Entón, para eso, queremos un proxecto autoxestionado como noso, onde nos contratemos a quen faga falta para cuidar a xente que desenvolve unha dependencia. E, entre tanto, poder vivir con liberdade, sin levantarnos 8 da mañán para que alguén entre a limpiar a habitación e sin podernos tomar un aperitivo ou unha cervecita, porque resulta que na residencia non será... Nosotros queremos ter un bareto, un pub, e queremos vivir como vivimos sempre, aínda que cheguemos co tacatá. Básicamente, esa é a idea. Queremos ser felices e disfrutar da vellez na medida en que as nosas posibilidades físicas e mentais nos lo permitan. Pero eso significa unha sociedade divertida, amigable, colaboradora, onde prestemos cuidado mutuo, nos prestemos cuidado mutuo e onde ademais teñamos profesionalizado. Esto es un diseño que nos no vamos ter. No. Está moi mal. Nunca se debe ter un escalón solo. É curso de caída para todos. Para calquera, o sea, non para todos. O sea, esto
peligro absoluto. Bueno, pues con este accidente queda exemplificado que necesitamos un entorno urbano aceitado ás necesidades da xente maior para evitar este tipo de accidentes, pero sobre todo tamén para poder ter unha vida social e afectiva gratificante e rica, intelectual, efectivamente. Isto un pouco o noso proxecto. Temos unha página web, isto é publicidade. Temos unha página web por si queredes mirar un pouco máis. Que é? Lasrilas.gal. Moi ben. Porque xa, si se fai publicidade, facelo ben. netamente, vamos. E está patrocinado, pues no, esto no. No. Bueno, Está patrocinado por nós mesmos. Por nós mesmos. Un proxecto autogestionado. Pois segundo os datos do Ministerio de Sanidade, en España hai case o dobre de mulleres maiores de 85 anos que homes na mesma franxa de idade. Xa en Galicia esta porcentaxe ademais incrementase. O que nos preocupa tamén pois, é en que condicións viven estas mulleres. Mulleres pois, que non poden gozar o mellor de proxectos como que está sobre o que nos falou agora Nieves Bisaboa, pero sí que nos parece importante poñer o foco na necesidade de mellorar a calidade de vida dos nosos anciás. E niso, cales son as políticas que consideras, Beatriz, que se poderían facer e cal é o papel da administración sociosanitaria, non? Porque ao final as persoas maiores son persoas que están ou que acuden aos servizos sociosanitarios con maior frecuencia que a xente moza. Sí, a ver, Galicia, bueno, desde el Servicio Gallego de Salud, ¿no? Se lleva trabajando en temas de envejecimiento activo y saludable y somos referente europeo en envejecimiento activo y saludable. Se trabaja también con el clúster de la salud y en el clúster de la salud las soluciones que estaba comentando Nieves, hay varias líneas ahora mismo de desarrollo, tanto para que sean privadas, me refiero de empresas que lo organizan, pero con esa misma filosofía. Y no habrá una subvención por una asociación sin ánimo de lucro. Te aprovecha que... Se está trabajando, ¿no? Se está trabajando en esa línea, porque evidentemente las residencias, ¿no?, que había o que aún hay eran para una situación social de hace muchos años, ¿no? Así como estamos transformando el sistema sanitario, hay que transformar toda la parte también social, ¿no? Yo conozco más la parte de salud porque es en donde estoy, pero sí que se está trabajando de una forma muy activa y a través del clúster de la salud, donde hay administraciones públicas y hay empresas, y hay esa colaboración público-privada, que hoy en día es la fórmula, ¿no? Bueno, pues se están desarrollando y se está trabajando en eso, ¿no? O que ocurre, la colaboración público-privada tamén é unha política que leva a que se axude ás empresas con fondos públicos para que as empresas podan prestar un servicio, pero claro, son empresas e, lóxicamente, teñen un ánimo de lucro que é normal e natural e fundamental para ser unha empresa. En cambio, eu, mirando un pouco por riba, ainda está o noso proxecto nos principios, así que non andivemos moito nesta dirección, ¿no? Pero mirando en principio, vexo que hai un montón de convocatorias para participaciones en subvenciones, en proxectos de colaboración público-privada, onde como asociacións sin ánimo de lucro estamos excluídos. ¿Ah, sí? Así que si podes... No, a ver, las convocatorias al final son, normalmente las convocatorias son europeas, ¿no? Hay una serie de líneas, nosotros trabajamos en diferentes líneas y de proyectos de investigación o de proyectos de implantación o de proyectos de cambiar, ¿no?, la forma de vivir también, claro, a través, por ejemplo, de la New European Bauhaus. Pero hay proyectos, por ejemplo, a ver, ¿cómo te diría yo? Muchas veces es complejo, ¿no? Pero nosotros ahora estamos desarrollando un proyecto, es que no encaja aquí, pero te lo quería decir simplemente como ejemplo. A veces salen proyectos en los que son para empresas, pero sí una asociación sin ánimo de lucro puede estar como stakeholders, puede estar como colaboración y como, ¿no?,
hay como third party, ¿no? También, o como partner, pero sin financiación directa. ¿Por qué? Pero porque esos son las reglas del juego de los proyectos europeos. Me refiero ahí. Entendes o problema? Sí, no, pero sí que se puede. ¿No? Chega o diñeiro a manos Pero yo da creo empresa que faga o mesmo que queremos facernos de forma autónoma. Sí, pero bueno, a ver, yo creo que tiene que estar, que el proyecto vuestro me parece súper interesante. Y cho conto con máis detalle. No, que sí. Pero me refiero que tenemos que cambiar muchas cosas y una de las cosas que nosotros, por ejemplo, en nuestra estrategia de economía circular tenemos es ese cambio también de políticas públicas, ¿sabes? ¿Por qué? Pues porque muchas veces quieres hacer cosas y la propia legislación no te permite. Sí. Entonces hay mucho que cambiar, ¿no? Sí. Tenemos una situación ahora diferente a la que teníamos y muchas legislaciones vienen de atrás. Entonces, bueno, yo creo que estos foros además están fenomenal porque es una forma también de interconectarnos, de conocernos. Sí, fenomenal. E de ver realidades diferentes, non? E falando, pois, de realidades diferentes, Gabriel, están preparadas as urbes galegas, xa non falo de grandes cidades, entre comillas, grandes cidades de Galicia, pero están preparadas as urbes galegas e non só urbanísticamente para afrontar os retos que temos por diante? Non. Puedes desarrollar la respuesta. Non foi falta, obvio. Porque se un alumno te contesta non lle suspendes, pois estamos na mesma directiva. No, vamos a ver, hai dúas vertientes. O primeiro que quería decir, xa que en esta terceira edición do Atlas incluímos non só as cidades, sino que incluímos unhas áreas, non as áreas do IGE, sino aquelas que correlacionaban por temas de mobilidade, intercambio, consumo, etc., e definimos, non? E en ese sentido temos unha urbanidade galega. Unha urbanidade galega. Sí. Somos especiais. Somos diferentes. O que pasa é que iso ten moito peligro, non? Porque para o bo e para o malo. É dicir, o mesmo que temos unha gastronomía galega, o mesmo que temos un territorio galego, o mesmo que temos un carácter galego, unha idiosincrasia galega, pois temos unha urbanidade galega que desenvolvemos, que en parte é lógica porque tamén vimos de unha diseminación de poboación característica. Sempre se decía que os lugares de Galicia temos máis que en todo o conxunto de España, non? 46.000, unha cousa así, creo lembrar. Entón, en ese sentido tamén a urbanidade, chamámoslle urbanidade expandida. Non é para que facer un exemplo que penso que pode ser máis comprensible, por exemplo, chamámoslle periférica. Por qué? Porque frente a aquelas urbanidades absorbentes que fagocitan as súas localidades aledañas, o caso emblemático de Barcelona. Barcelona te ibas paseando e Hospitalet é un portal. Estás no 24 e Barcelona, o 26 é Hospitalet. Madrid, Pozuelo, Majadón, Bilbao, Portugalete e tal, tenden a absorber esas localidades. En cambio, Galicia non. En ese sentido somos, o que decías, propios. Eu creo que prefiro a palabra propio que diferentes, porque diferentes pode ter esa connotación de que mira que guai somos, pero tamén ten as súas contras, non? Porque, por exemplo, claro, os nosos servicios metropolitanos de transporte son moi deficitarios en ese sentido. Non se artella un cinturón, e aí está o tema da mobilidade. Claro, seguimos dependendo moito do coche, entón eso contamina, a emisión do CO2, e aí vai tamén o tema que falábamos antes do debate, non? Porque eso influe tamén na saúde. Eso enche os servicios sanitarios. Aí hai, sobre todo, cardíacos, pulmonares, etc. Entón, en ese sentido, a Galicia urbana é unha Galicia propia, pero que ten eses retos, como, por exemplo, o tema demográfico, é o tema da vivenda, é o tema da mobilidade,
dadevos conta que o 60% da vivenda en estas localidades ten máis de 20 anos, co todo o tema enerxético, bueno, aí Cristina tamén. Entón, en ese sentido, pois falta artellar que por outro lado tamén hai, como vos galegos sabemos dar respostas, temos resiliencia, sí, porque, por exemplo, Ourense, fixadevos, co tema do AVE, como se nota o tema do AVE, contábame outro día que en Ourense se empezan a dar congresos e eventos de outros lados de España, como ten boa conexión, xa sabemos como é o transporte, pois empeza a haber ahora congresos que antes pois podía ser Santiago, podía ser Vigo, podía ser Coruña, e ahora tamén en Ourense empeza a haber, de feito salía en turismo internacional, bueno, a proximidade da raya de Portugal ou tal. Tamén empeza a haber o tensionamiento da vivenda, que é un tema, como decía Xosé, vivenda, pois empeza a haber o tema da vivenda turística, que está empezando tamén a tensionar. En Vigo, se se fala dun 1%, parece pouco, pero 1% das vivendas do municipio de Vigo xa son vivendas, claro, pois todo eso leva a unha situación que non estando, o ano pasado vivimos todos os ODS, os indicadores, en ese sentido temos medio vaso baleiro, medio vaso cheo, é dicir, hai cousas nas que estamos bastante, a calidade do aire, por exemplo, está bastante ben, aínda que mellor sin esa mobilidade, sin ese CO2, etc. Pero indudablemente, a perspectiva, sobre todo desde o punto de vista demográfico, como decía, sin ese combustible que é a sociedade, que é a propia xente, pois, e sen esa integración mellor que a que estamos facendo ahora da migración, pois entonces aí decían os periodistas, os titulares, dice, asignaturas pendientes, non? Recuperación, un pouco en términos académicos, pero estamos aí no aprobado, que eu, desde o punto de vista, digamos, resiliente ou positivo, pois sí, temos cara, se o facemos ben, se nos empeñamos en articular aí pois toda a interdisciplinaridade, non? A arquitectura, a socioloxía, a sanidade, etc., pois en conxunto, sobre todo despois para non ver eses datos que estábamos comentando antes de exclusión, de pobreza, etc. Que, un paréntesis, nada máis, eu como director que fun de Sondaxe, do Instituto Sondaxe, fixemos fai moitos anos un estudio sobre a pobreza e exclusividade en Galicia. Daquela non había, como dixo Xosé, hoxe en día parece ser que hai unhos estándares xa para medir todo e que todos eran máis ou menos unha norma, unha regla. Daquela non había nada, estou falando de fai 25 anos ou por aí, ou máis incluso, non sei. E o dato, o que sí lembro o dato é que salía, era o 16, entre o 16 e 17, fixémolo dúas veces, 16 e 17 de pobreza e de exclusión social. Fai 30 anos. Pois non nos movemos moito, non? Deses datos. Por eso quería traer ese dato. Moi mellor, non vamos mellorando, pero tampouco vamos empeorando. E, bueno, pois falando de políticas urbanísticas, falando de vivenda e falando de hábitat sustentable, pois eu creo que Cristina García Fontán, que ademais é a directora do Grupo de Investigación Persona Ambiente da Universidade da Coruña, podería aportar tamén moitos datos sobre a situación actual. Pero non che vou a preguntar sobre os datos sobre a situación actual, porque xa sería como recurrente, non? Sí que me gustaría que nos falaras sobre como poden as políticas de hábitat sustentables mellorar a vida das persoas, que enfoques, que programas pois destacarías como exemplos de boas prácticas, tanto en Galicia como fora de Galicia que coñezas, e que poderemos aprender e sobre todo pois replicar, no eido da sustentabilidade urbana. Son moitísimas as problemáticas intersistémicas, ademais, e unha resposta, unha medicina para todas elas é moi difícil, pero como podemos mellorar a calidad de vida das persoas? Bueno, eu creo que en primeiro lugar non podemos aplicar prácticamente ningunha fórmula que veña de fora porque nós, como decía Gabriel, temos unha urbanidade propia, unha forma de habitar o noso territorio propio, non?
tampouco eu poría o foco totalmente no urbano, que é no que sempre se centran as políticas, cando a maior parte do desequilibrio se produce entre unhas partes do territorio en Galicia casi como o que define a autopista do Atlántico e o que non está na autopista do Atlántico. Entón, realmente hai que facer unha lectura e buscar un equilibrio territorial, que o hai que equilibrar, que temos moito que facer dende o punto de vista tamén infraestructural para equilibrar o noso territorio. Introducir políticas específicas de transporte público, o sea, de mobilidade pública. Por qué? Porque unha das condicións tamén que afecta o envellecemento poboacional é que un perde autonomía ao non poder conducir. E isto fai que moita xente que se foi a vivir a determinados ámbitos periféricos urbanos teña casi a necesidade de volver ao urbano cando perde a súa condición de automobilidade, non? E isto xenera moitos problemas da vivenda. Realmente os problemas da vivenda son complexísimos, non é tanto a cantidade de vivenda global, porque se vemos que o número de persoas non aumenta, máis ben disminúe a nivel global en Galicia, parece raro que teñamos este problema tan acuciante de vivenda, non? E o que temos é un problema de un determinado tipo de vivenda e para un determinado perfil social que non está contemplado no mercado. E que, bueno, xa comentou antes perfectamente Xosé. Entón, tamén é moi importante e un pouco unindo, non? O que comentaba tamén Neves, non? Que o que nos fai falta é outro tipo de vivenda e outro tipo de formas habitacionais que permitan reforzar a idea de comunidade. Por que? Pois porque en determinados momentos fai falta unha vivenda que nos axude a reforzar a comunidade tanto no deseño da propia estructura do hábitat, non? Como na forma de vivenda, non? Porque necesitamos vivendas nas que compartamos determinados servizos que fagan que sexa moito máis económico ter unha lavandería que bueno, por poñer un exemplo pequeno, non? Pero é dicir, é moito máis económico ter unha lavandería que ter para un grupo de 10, 15, 20 familias que non ter cada un a súa lavadora e secadora na súa casa, non? Bueno, isto é un exemplo como moi básico, pero o mismo con sistemas de cociña ou tamén bueno, isto se está facendo en Barcelona, non? Moito os temas das vivendas interxeneracionais, das vivendas colaborativas, dos cohousing, non? Que se chama así como temos que importar sempre palabras inglesas, parece que así queda mellor, pero ao final ven sendo o que decía Nieves, que vivir como nunha aldea. Non? Eu que son de aldea, pois realmente é vivir en comunidade e vivir compartindo cada un no seu, pero o que tes o compartes, non? E se lle fai falta axuda a alguén, pois estás pendiente desa persoa, non quere decir que ti vivas na súa casa nin que la viva na túa, non? Ter a autonomía, pero ao mesmo tempo proporcionar tamén eses cuidados e esa vigilancia, non? E ao final eso é algo moi galego e que casi non temos que estar importando que en outros sitios o teñen que facer casi de forma moi forzada e nós ainda temos esta forma de vivir moi dentro de nós, non? E vou contar unha anécdota así como moi persoal, non? Eu son de aldea, non? Eu nacín en unha aldea pequena e entón eu vou aos sitios e claro, eu me fixo na xente. E eu, pois, empezo e rapidamente coñezo o veciño daqui, o veciño dali, ao que che vende non sei que, porque eu me fixo a mí me enseñaron de pequena que se saluda a todo o mundo que te cruzas con él e que é de mala educación non mirar a xente. E isto, claro, me condiciona moito cando vivo no urbano, porque claro, me fixo na xente un montón, entón ao final acabo coñecendo moi rapidamente os meus veciños, non? Cando me vin a vivir a Coruña, eu era estudiante e vivíamos en un edificio en Juan Flórez. Entón, eu coñecía a todos os veciños do edificio, porque eu me fixaba e sabía que o do sexto era o que tiña 2 nenos, o que non sei que tal. E eu vivía con 3 rapazas máis, que era unha que viña de Xixón, outra que viña de Vigo, e tal, e me decían, pero íbamos pola rúa e eu me cruzaba, e me saludaban, e eu saludaba. Me decía, pero este de que o coñeces? E eu, noso veciño do quinto. Entón, é como, claro, é que ao final necesitamos mirar as persoas, necesitamos fixarnos nas persoas e saber con quen convivimos. E claro, isto, eu me den conta e digo, jolín, é que eu, claro, veño con esa tara de aldea de fixarte na xente. E eso no urbano, e as miñas compañeras vivimos ali 3 anos e non é que non coñeces, é que non lles importaba quen vivía ali. E eso é algo que temos que facérnoslo mirar como sociedade. Nos ten que importar quenes son os nosos veciños, nos ten que importar onde vivimos, nos temos que facer notar. Claro, eu necesito ir á cafetería onde vou sempre, que me saluden, que xa sepan o que eu vou a tomar e tal, non? Porque para min é so importante que me recoñezan.
o mellor é unha cousa un pouco egoísta, pero me parece importante trasladar esta idea de, bueno, pois témonos que facer notar, vivir, pero tamén dar, non? O sea, fixarte na xente, ver o que necesitan, e isto é unha cousa importantísima como sociedade que non podemos vivir como persoas autónomas, non? Que nos dixeron, non, aquí cada un é autónomo, non. Pero un apuntamento sobre isto que dis. Eso é especialmente importante na vellez. Porque mentras que és novo, ti podes ignorar a todos os teus veciños porque tes o teu grupo de amigos cos que quedas. E non importa que o teu grupo de amigos estén en Madrid ou tal, porque tes mobilidade, podes ir e tal. Pero, cando te faz maior, pode ocurrir primeiro que os teus amigos morreran e te quedaches sin amigos. E, sin embargo, como nunca falaches co resto dos veciños, non tes ninguna capacidade de facer un novo círculo de amizades, con lo cual a solidade non desexada ten unha primeira orixe en unha forma de entender a sociabilidade moi urbana, que ademais é moi individualista, que ademais é unha miña casa e de portas para fora o mundo aquí é unha barreira infranqueable. Eu solamente me relaciono cos meus amigos, pero non cos meus veciños, non? Esta é a causa da soledade non desexada e é unha verdadeira lacra para a xente maior. E vamos a unha sociedade envellecida, pero con vidas moi longas. E algunhas veces independencia, pero en grande solidariedade. Simplemente engadir o dato. En Gran Bretaña apareceron 8.000 persoas mortas soas nas súas vivendas. E o goberno británico veuse na obrigación de crear unha Secretaría de Estado para tallar isto que están dicindo. 8.000 persoas mortas sin que ninguén soubera da súa morte hasta que ou ben polo cheiro ou ben pola 8.000 persoas. Pero aquí tamén pasa, Sí. Sale periódicamente no periódico, Sí. unha señora, pero bueno, 3 meses despois. En Galicia, o que dicía Cristina de Galicia e tal, ese reconhecemento da aldea, ainda, pero sobre todo na cultura anglosaxona, que eu en Nova York, cando saludei bo día, miráronme como dicindo, ti eres da aldea, pero da aldea total, o sea, Yo, si me permites, quería decir que me gusta siempre decirlo, porque nosotros somos naturaleza. Necesitamos vivir en un entorno en el que tengamos ese sentimiento de pertenencia. Y la sociedad actual lo que hizo fue separarnos, individualizarnos, ¿no? Y es recuperar ese sentimiento de pertenencia al final. Y yo creo que Galicia, que intrínsecamente, ¿no?, tenía, bueno, y tiene, yo creo que sigue estando ahí, ese sentimiento de pertenencia a la tierra, el estar en Galicia. Galicia es, yo por ejemplo lo comparo bastante, yo a través del Sergas colaboro con el National Health Service, que es de Escocia, y ellos también, o sea, somos muy similares en ese sentido, ¿no? Cosa que en el Reino Unido no lo es, ¿no? Y eso sí que se nota, ¿no? Y ahí yo creo que la Comisión Europea, con la New European Bauhaus, que es esa nueva forma, ¿no?, de vivir o de llevar el Pacto Verde a la sociedad, uno de los pilares es ese, es buscar esa recuperación de inclusión, de pertenecer, del sentimiento de pertenencia, y de defender lo que es la naturaleza que somos todos, porque muchas veces las personas piensan que la naturaleza está atrás y nosotros somos parte de ella, ¿no? Claro. Entonces, bueno. Sí, de feito, construir xusto, non? Cidades resilientes, cidades coidadoras, abertas á participación da ciudadanía, a mirarnos aos ollos aos demais e poñernos na posición dos demais tamén, é un elemento igualador, é un elemento que pode eliminar as diferenzas, as discriminacións, pode contribuir á reducción da vulnerabilidade. E está entre un dos obxectivos do proxecto ou programa europeo New Bauhaus, Nova Bauhaus, que comentaxedes bolas dúas. Este proxecto, este programa europeo, xusto quere promover iso, non quere promover a dimensión arquitectónica ou poñer en valor a dimensión arquitectónica, a dimensión urbanística para mellorar a calidade de vida das cidades, non? Pero, claro, todos estes proxectos son moi bonitos no papel, pero logo isto
en qué se traduce, cómo traducimos, cómo incorporamos, qué ejemplos podemos desenvolver, por ejemplo, aquí en Galicia, en Coruña, en Santiago, porque Cristina vive en Santiago tamén, en Pontevedra, que proxectos podemos desenvolver que realmente cambien o modelo e axuden a mellorar esa calidade de vida ou a garantir a calidade de vida que temos agora en algúns sitios. A mí, si me permites, bueno, simplemente decir que bueno, el Sergas es el único servicio de salud que forma parte de esta iniciativa de la Comisión Europea y es el partner que tiene Galicia para llevar esta iniciativa. Las 3 universidades gallegas, Colegio de Arquitectos, Arquitectas, diferentes organizaciones forman parte de un consorcio, de un acuerdo marco, y ahí tenemos planteado cambios y formas de cómo transformar, ¿no?, Galicia hacia este nuevo concepto y bueno, y aí estamos, ¿no? Entonces, bueno, pero... No, eu o que quería dicir é que, bueno, pois si temos que incorporar isto, non, da New European Bauhaus, que traballa sobre todo en 3 eixos, non, o eixo da, digamos, da parte cultural, estética, non, porque temos que facer lugares tamén que nos identifiquen, pero que tamén sexan agradables, non? Porque tamén nos gusta a beleza, o arte, non? Despois a parte da sustentabilidade, que é importantísimo, tanto económica como social, como ambiental, non? Tamén é moi importante, e sin olvidarnos e a parte importantísima que é a da participación e da inclusión, non? A de contar coa sociedade a hora de decidir os espacios que se implementan, non? Unhas destas cuestións fundamentais tamén, a parte da cuestión da vivenda, é o espazo público, que tamén é onde nos manifestamos como sociedade, non? E que moitas veces pois se pon moita atención ao espacio público de determinados entornos e se descoida os espazos públicos de barrios máis vulnerables, de espazos que necesitan unha maior atención, porque o mellor se a vivenda non reúne unhas condicións ambientais para sofocar o mellor o tema da ola de calor, hai que xenerar espazos públicos que funcionen como espacios estanciais agradables, gratuitos, non? Que non supoña que teñas que tomar unha cervexa para poder sentarte no espazo público, que sexan amables, non? E que te coide, non? Ese propio espacio público e donde as persoas sexan as prioritarias en ese espacio público e non os vehículos, como ocurre moitas veces nos espazos públicos das nosas cidades, non? Entón, aí, bueno, pois, políticas próximas, por exemplo, como na cidade de Pontevedra, da peatonalización, espacio, bueno, a gran cantidad, por exemplo, Santiago, non? A gran cantidad de espacios verdes, a estructura de espacios verdes de Santiago, de proximidade, non? Pois é unha cuestión tamén, e que funcionan como refuxio climático, tamén ante momentos, non? De grandes olas de calor. Bueno, pois, e despois hai moitos exemplos europeos de, pois, armonización, de integración, pois, pero sobre todo os procesos de implementación de proxecto en espazo público, non? Donde se introducen solucións baseadas na natureza para mellorar as condicións ambientais e climáticas e saudables tamén, mellorar a calidade do aire, donde a introducción de arbolado urbano, o traballo co verde, a xestión da auga, non? Incorporar que aquí temos a grande pioneira, non? Na cuestión ambiental como é Miriam Golubov, non? Que non podemos esquecernos que nas nosas cidades se ten que incorporar un hábitat saudable tamén para as persoas e para máis elementos que os propios humanos, non? Que necesitamos, e outros aspectos que non estamos falando, pero que tamén é un gran que aparece nas estadísticas, non? Da nosa e que ten que ver co reto demográfico e que ten que ver coas novas formas de vida e a gran cantidade de mascotas, de cans que aparecen tamén nos nosos entornos urbanos, que empezan a ser unha gran bueno, pois un volumen donde hai máis nenos. Eu mirara, creo que fai un par de anos, en Vigo hai máis cans que nenos de 0 a 6 anos, non? Entón, e en Coruña creo que estaba por aí. Hubo un incremento dentro do ano, casualmente, todo o mundo pensa que foi coa pandemia, pero o incremento xa foi a partir do ano 2019, previo á pandemia. A grande cantidade de mascotas, non? De feito, na pandemia, si a mascota podía sair de casa, pero o neno non podía sair de casa. Ollo, Os nenos non podían sair, pero os cans sí. Entón, se ti tiñas un can, podías sair co can, pero non co neno. E bueno, isto como a modo anécdota, pero sí que é algo que tamén temos que pensar os nosos espazos, non? Para convivir con determinadas transformacións que estamos tendo, non?
na nosa sociedade. Aquí, por ejemplo, bueno, nosotros desde el Sergas estamos desarrollando muchas líneas de cambio, ¿no? Con soluciones basadas en la naturaleza, centros de salud ya hechos en madera, bueno, porque también es una forma de transmitir a la sociedad de cómo deben de ir las construcciones, cómo se deben de hacer, ¿no? Y aparte que cuando tú estás en un centro de salud de madera, sin tintes tóxicos, o sea, cuando tú estás en un entorno natural, ¿no? Te sientes bien, te sientes mucho mejor, ¿no? Entonces, todos esos ejemplos son buenos desde la administración pública, ¿no? Yo creo que es importante, ¿no? Transmitirlos. Y también se están ahora, por ejemplo, acaba de la Consellería de Medio Ambiente, que nosotros colaboramos directamente, están ya empezando a desarrollar diferentes refugios climáticos ya para o sea, ya trabajar en ellos para que se tengan en cuenta y se utilicen. Porque hay una de las cosas también que es importante, que yo creo que cuando estamos en una zona de arboleda, la temperatura baja. Si es un jardín histórico con árboles grandes y demás, puede bajar entre 5 y 12 grados la temperatura. Entonces, bueno, eso también yo lo que quiero aprovechar es que hay muchos ayuntamientos que se dedican a cortar árboles, que por favor, que los árboles son fundamentales. Son fundamentales porque cuando estamos en un sitio donde solo hay, ¿cómo se llama? El pavimento, el cemento y el asfalto, eso, vamos, recoge la temperatura y la devuelve, pero vamos, es increíble, ¿no? Entonces ya estáis viendo lo que ahora cada vez estamos teniendo más olas de calor y vamos a seguir teniéndolas. Entonces, bueno, yo creo que todo esto es importante, ¿no? E a mí me gustaría apuntar unha cousa na que Cristina Botana é especialista, non? Que na parte, bueno, pois como de máis social, non? De como levar, non? E que creo que decía la última vez, de como levar tamén as actividades do doméstico ao espacio público, non? E que iso pode axudar, e que hai moitas actividades, non? Colectivas que se desenvolvían de forma colectiva, como pois eso, o lavado da roupa, non? De forma histórica, non? Ou que ademais estaban como estos puntos fronteira entre a casa privada, non? E o espazo público, e que cada vez máis se deberían incorporar accións que pertencen ao doméstico, incorporalos máis no espazo público, non? Incorporando non só bancos, sino mesas, donde se poidan facer cousas, donde se poida estar, non? Lugares donde se poida incluso estar, estudiar, traballar, por que non no espazo público, nos parques, non? E facer que non sexa solo un espacio para estar sentado mirando un árbore, non? Sino que se poida dar máis actividade. Que puedo aportar además, que cuando utilizamos más las zonas verdes, ¿no? Estamos rodeados de naturaleza, necesitamos menos medicación, ¿vale? Eso también es importante, muy importante, ¿no? De feito, hai algúns proxectos de innovación, por exemplo, en terapia ocupacional, que en vez de medicar tranquilizantes ou antidepresivos a persoas, normalmente mulleres e adultas ou maiores, pois medican baños de bosque, medican contactos coa natureza, medican hortas urbanas, é dicir, medican outro tipo, ou recetan, non? Entre comillas, outro tipo de maneiras de afrontar un problema que é un problema social, non é un problema de saúde física, non? E que tradicionalmente se soluciona que toma esta pastilla e vete para tu casa, non? E a verdade é que agora mesmo estamos, por un lado, identificando dunha maneira drástica un fenómeno que é o de déficit de natureza, un trastorno de déficit de natureza, e, por outro lado, tamén temos un fenómeno que é de biofobia, é dicir, nenos e nenas que teñen medo a sair da natureza porque perdemos ese contacto coa aldea, perdemos ese contacto coa natureza e, por outro lado, todo o que nos dimos estudos científicos, ecolóxicos e demais é que ese contacto coa natureza é absolutamente necesario e fundamental para o noso benestar físico e psicolóxico. Josi, tiñas a palabra. Creo que es por responsabilidad personal y profesional. Y voy a decir que trabajo aquí en A Coruña, en Accent, trabajando con población migrante, para no meterme en embolados con financiadores, ¿vale?
Entonces, en mi trabajo del día a día, todo esto que ustedes están comentando suena como utopía, ¿vale? Las familias con las que yo tengo que trabajar todos los días tienen problemas para ser empadronadas y acceder a sus derechos. Están viviendo 4 y 5 personas en esos cuartos que eran como especie de trasteros con menores, donde han acudido trabajadoras sociales a hacer visitas técnicas. Ahí están viviendo familias. Pero además, cuando una madre con niños decide por lo que sea migrar y escoger a Coruña como su ciudad, lo que recibe es rechazo y criminalización, se le acusa de ser una persona irresponsable y se le amenaza con retirarle a sus hijos llamando a menores, llegando incluso a ofrecerles billetes de avión de vuelta a su país y llamando a sus maltratadores, porque muchas mujeres migran no solo por salvar a sus hijos e hijas, sino también escapando de maltrato, de violencia de género, para verificar su versión. Y esto lo he vivido yo en el ejercicio de mi trabajo en A Coruña. Pero peor aún, estas familias lideradas por mujeres, cuando hablamos de familias latinoamericanas, tienen miedo a llevar a sus hijos al hospital cuando tienen fiebre, cuando tienen catarro, cuando le dieron la garganta, porque temen a una factura que se les emite y que luego nosotros, las entidades sociales, tenemos que luchar para que entiendan que no tienen para comer. Entonces, el sentido de pertenencia es muy complejo y además es contradictorio cuando se habla de un reto demográfico y al mismo tiempo se empobrece a esa población joven, productiva, que viene a aportar sus talentos, y que sepan ustedes que la población que migra, sobre todo la africana, trae a este país sus mejores talentos, su gente más fuerte, su gente más preparada, su gente con más ganas de salir adelante, y aquí no se les toma en cuenta, no se les escucha, no se le homologan estudios, no hay interés. Viven en infravivienda porque todos sabemos la realidad de la gente que vive en Huelva, en esas casas de plástico, o en el Parque de Santa Margarita, y las entidades, lamentablemente, todas de alguna manera, por la razón que sea, tenemos que ser cómplices pasivos de todo lo que está pasando aquí en A Coruña, sin salirnos. Entonces, que sí que se están haciendo muchas cosas que parecen que están muy bien, pero que queda como muy lejana para la población que yo represento en la piel y también en el trabajo. Entonces, como que sentía la necesidad de traerlo y aterrizarlo aquí otra vez. Muy bien. Aproveitamos tamén para pues, abrir un turno de preguntas, intervencións do público que nos acompaña hoxe aquí. Miriam Golugov, espera. Collo o micro, Miriam, porque senón non te podemos escoitar ni se pode gravar. No quiero decir que ya hablaron muy bien del paisaje, de la necesidad, de la pureza del aire y todo. Pero a mí me preocupó algo de lo que dijeron los dos, no me acuerdo vuestros nombres, la profesora creo que de informática. Nieves y Gabriel. Caballero que no sé. Bueno, a mí me preocupa el concepto de senectud, porque hoy en día, con los avances de la salud, yo tengo 90 años, con los avances de la salud, con los avances de la educación y con los avances de la vida activa, que cada vez es menos pasiva, hay que conseguir que en las oficinas la gente no tenga que obedecer al jefe, sino que pueda tener iniciativas para que a los 60 no esté harto de trabajar. Pero realmente no existe esto de querer ir para que uno lo atienda y estar todos los mayores juntos, sino que yo creo que hasta ahora, dentro de lo relativo, uno sigue pudiendo aportar y trabajar. Entonces, no creo que haya que pensar que a todos los viejitos hay que ponerlos en un lugar para que no molesten y que lo pasen bien, sino que hay que integrarlos porque son, con el tema de que ahora es un cilindro, la pirámide, hay muchos mayores,
pero en vez de ser un problema, tienen que ser parte activa de la sociedad. Bueno, eso es lo que... Y creo que ahí estáis equivocados. Bueno, con perdón. No. Todo mi respeto. Es un debate, efectivamente, ¿no? O noso proxecto é un proxecto para xente maior, sí. No, perdón. Yo conozco esos proyectos y me parecen buenísimos. Pero déxame que... A futuro. Sí, pero déxame que che diga. Algunos destes proxectos son intergeneracionais, para misturar xente de todas as idades. Un pouco na liña do que ti dis. Nos optamos por ser un proxecto de xente maior, que non significa xente maior toda absolutamente da mesma edad. Estamos pensando que va a haber entre 90 e 120 anos, porque vamos a vivir moito. A idea é que estemos xuntos porque o que queremos é fuxir da soidade non desexada. Non queremos meternos en un sitio e quedarnos ali, non. Queremos ser activos, queremos ter relaciones co entorno. Non nos vamos a crear a nosa aldea e ponerlle unha valla alrededor, non. Nos vamos a facer a nosa aldea e estar abertos para interaccionar coa xente do entorno. Queremos facer moitas cousas, queremos ser moi activos, claro que sí. Claro que sí. Non se trata de que hai que pena que somos maiores, vamos a meternos aquí para morrer, non. Se trata de darlle vida aos nosos últimos anos. Vale? Entón, efectivamente, estou de acordo en que cada vez a longevidade maior, que temos a necesidade de manternos activos, porque ademais eso tamén nos vai prolongar a nosa situación de saúde e de actividade física e mental. Estamos completamente de acordo. Por eso se chama envellecemento activo. Pero creemos que é imprescindible crear un entorno onde nos sexa máis doado manter un nivel de relaciones sociais alto. Nos vamos facer unha zona que ten unha zona de bosque, vamos a chegar andando a un pequeno centro de poboación, precisamente para podernos manter vivos e en vida. Non vamos a mitad de un monte aí apartados. O sea que, pero entendo perfectamente o que dis e o comparto. No tienen que la gente jubilarse totalmente a los 60 años, a los 65, porque no van a seguir trabajando. Sí, claro. Bueno, eu teño 68 e estou deseando jubilarme. No, claro, claramente. Sí. Eu creo que aporto, porque montar este proxecto xa me vai ter moi entretida. Tratar de que no nos tiren a la basura. Exactamente. E eu estou totalmente de acordo co que plantexa Míriam, porque eu creo que, cando dicía o de vivir en comunidade, quere decir vivir na comunidade completa, porque non é, pois os nenos teñen que estar con nenos, os maiores con maiores, as vivendas, as persoas, as grupos, non, é que realmente a cidade é complexa, a vida urbana e a vida incluso no rural é unha vida complexa, e entonces se ten que manifestar na súa complexidade, non empezar a facer que iso é algo moi da cidade moderna, non? Facer barrios con un tipo social, non? A cidade, digamos, debería misturar, non? E en isto, bueno, fai anos fóramos con Míriam, non? A Kronsberg, a un barrio en Hannover, donde había tamén, dentro da proposta dese barrio de Kronsberg, todas as cuestións de sustentabilidade, pero unha das cuestións de sustentabilidade social era que fixeran como a listaxe digamos, dos grupos sociais que integraban a cidade de Hannover e transponíano a ese barrio, decir, bueno, pois ten que haber a mesma representatividade de todos os grupos de idades sociais, raciais, etc., en este barrio tamén. Non vamos a facer un barrio para un determinado tipo de xente, como é o que ocorre aquí, pois cando se fan os determinados barrios ou zonas de desenvolvemento urbanístico na cidade da Coruña, por exemplo, non? Que se fan barrios moi exclusivos ou zonas moi exclusivas, non? Realmente son excluintes, non exclusivas, son moi excluintes. Entón, eu creo que temos que misturar moito máis a parte interxeneracional, pero tamén a parte social, a parte económica, non? E eu creo que hai que volver a misturar outra vez a sociedade e con ferramentas para loitar contra a xentrificación, contra un montón de aspectos que expulsan, non? Intentar integrar, non?
barrios excluintes, ¿no? E por outro lado, tamén a propia cidade da Coruña, barrios que non o eran antes e que se están convertendo en guetos de persoas porque, bueno, pois vive xente cun baixo nivel económico, son de unha etnia diferente, de un país diferente, que os nenos van á escola pública igual que o resto e que xente que traballa nos servizos que o resto da cidadanía precisa, pero que, sin embargo, pois se concentran aí en determinados barrios que tamén son barrios moi populares, sempre o foron e agora pois seguen sendo barrios moi populares, moito cemento, poucas zonas verdes e ademais que se están intentando convertir en guetos ou que casi se converteron en guetos, ¿no? E as administracións miran para outro lado, non axudan niso, non poñen solucións a isto, deixan que as cousas pasen, ¿no? Igual que pasou o que cando había Penamoa, por exemplo, ¿no? Deixaron que pasar. Hai concentrado o problema. Sí, eso non é simple. Antes de está pidiendo aí, pero por alusións que vamos a suele decir, non quero que entendas, Miriam, que eu, bueno, es que se pode entender, claro, cando dices temos un problema con envellecemento e tal, parece que se ve facilmente extrapolable que a velleze está sendo un problema, unha carga para a sociedade. Para nada que quería decir eso. O único que, indudablemente, a poboación se está envellecendo, non hai reposto. Fixadevos que en 100 concellos galegos as persoas menores de 15 anos non chega ao 10%. 100 concellos galegos. Eso, claro, o reposto o que se suele decir, falaban aquí da xeneración dun baby boom, non? De como acaban de salir unhas medidas que xa te están animando a que si sigues traballando, pois esa parte que traballes, pois danche o doble. É dicir, hai unha sustentación do estado de bienestar, non hai un modelo de integración. O gallá que estás dicindo ti, por suposto que encima, hoxe en día, que as cuestións de saúde, etcétera, como que aos 65 anos xa eres un inútil, ni moito menos a integración, pero claro, non hai, sobre todo o tema de atención a maiores, etcétera, todo está abocando hacia un problema que non quero, e se se interpretou así, corrixo e pido disculpas, eso non quere dicir que diga eu que o envellecemento ou as persoas maiores sexan un problema, ni moito menos. Pero sí é un reto. Pero sí, a calidade de vida de todos. Claro que hai que cuidar, hai que dar solucións. De feito, estas son iniciativas privadas porque hai un problema. Porque hai un problema. En ese sentido. Grazas, boa tarde. Vamos a ver, todo o que se está falando agora neste último tramo da necesidade dos espazos verdes, da necesidade digamos, de volta un pouco ao rural. Eu nacín aquí nun barrio da Coruña que chegou a ter máis de 500 habitantes. O barrio da Silva, que comprende os lugares da Silva, de Calces, de Penamoa, das Reixas, comprende varios lugares, entre o Ventorrillo ata Bens. E é un barrio da Coruña, do concello da Coruña. E eu recordo, cando eu era nena, que era un barrio cheo de vida, cheo de xente. Hoxe si quedan, non quedan nin 100 persoas. Donde máis hai, pode ser no lugar de Cances. E donde máis poboación pode haber. Por qué? Porque fixeron edificios. Edificios que, por certo, ocultaron a casas detrás. Casas habitadas. Unha delas, a casa da que nacín eu mesmo. Entón, por que abandóanse os barrios? Pois é moi sinxelo. Porque non hai políticas por parte das administracións públicas.
Non hai políticas de rehabilitación. Non hai políticas de servizos públicos. Xa non digo máis, que a auga e o alcantarillado. Xa non digo máis aló. Válgame Dios. Un asfaltado dunha rúa, digo vos, en serio, que eu teño 60 anos e o asfaltado que hai na rúa é o mismo que cando eu era nena. Non digo máis. É unha vergoña. Plantáronse, bueno, despois, cara na Avenida Fisterra, fixeron 2 edificios moi grandes que están a medio construir. E a rúa que fixeron nova para unir a Silva, Cances, Cabrida Fisterra, chámanlle dereitos humanos. Onde están os dereitos humanos, pregunto eu? Onde están? Si estamos xa non abandonados, defenestrados. Grazas. Grazas a Dios. Bueno, son as 8:30 e teríamos que ir rematando este coloquio, pero non quero deixar a ninguén sen palabra, sen micro, así que se algunha persoa máis quere intervir, hai unha persoa, pois vais a ser a última intervinte deste interesante coloquio. A verdade é que diría moitísimas cousas. Creo que todo o que falachedes é perfecto. O proxecto paréceme importantísimo. Eu teño 51 anos agora. Con 17 pensaba eso que ti estás dicindo. Eu non sei por qué, porque con 17 non estás en outros... Bueno, eu vivín o cuidado de a miña nai primeiro e do meu pai despois. Demencia con Parkinson, curiosamente os dous. Tiven cáncer de mama, fai 12 anos, teño hernias e teño unha incapacidade. Fai 4 anos empecé 5 anos a cuidar a miña nai. Se sabe que é moi duro, non? Son filla única. E despois de que faleceu ela, a continuación, meu pai. Eu digo unha cousa. As persoas maiores están desprotegidas, pero desprotegidas. Eles tiveron a gran sorte de terme a min. Algúnha vez, isto é duro o que vou dicir, algúnha vez dicen, menos mal que tiven o que tiven que puden cuidalos. Teño unha pensión e non me axudaron en nada agarrando os meus pais. Que eu decía, gracias, hernias, amigas, que ben vos portades. Que agora estou aquí e xa che digo o esforzo que fixen, que dicen, bueno, se podo ir vou, viñen así, sabes? Pero eu estou feita pero totalmente. Feita polvo. Entonces, agora, vindo o que pasa, o que te escoito, é que tes razón, é que ten que haber eso. Depois estuve nun centro de día 1 ano e nunha residencia 1 mes e medio. Fun ali, collí unha ambulancia pagada por min e trouxome a casa. Morrí ali. Eu teño 2 fillas. E agora está moi de moda dicir é que eu non quero cargar a miñas familiares. Bueno, pois eu digo outra cousa e pensaredes que sou egoísta. Eu non quero cargalas, de verdade que non. Pero tampouco quero estar nunha residencia. Quero estar nun sitio, porque eu o que non quero estar é, como diste, que entren a limpiar, estar nunha cama, que eso vino eu, mirando unha parede. E no que se están beneficiando a privada, e que de feito por encima non hai sitios para ir. E a min dame moita pena, porque eu dicía que ían máis lágrimas vendo o que vía na miña casa.
Pero eu pensaba na xente maior que estaba sola, que non tiña pa nada, o que non ten igual para ir á farmacia, que he escoitado eu, que para comer non iban os medicamentos. E que é moi duro. Es que están indefensos. E con mesma, que a edad que teño agora, sei que estou indefensa. E dame un medo o de adiante, que é flipante. Entonces, proxecto, hai que tiralo para adiante, pensar. Aí andamos. E outra cousa, que vayan vixiar as residencias e que vayan mirar, porque a xente está sentada, co vin eu, e lle poñen uns macarróns e dalle aí os macarróns. E así todos os días, porque eu aí iba todos os días. Todos os días. E eu, non é por decir nada de mí, pero hasta decía a miñas fillas, eu entraba ali, era a alegría da huerta. E había como, non sei, 150 persoas. Entraba ali e falaba con... Dios mío, que non teñen culpas, que traballan ali, traballan con malos soldos e donde fan dúas que tiñan que facer 10, e non exagero, eso non pode ser. E que non é humano. Non é humano. É negocio. É todo negocio. Entonces, hai que apoiar eso. E volver á natureza. Un neno ten que ir e tocar a erva, a terra, os árbores. Non hai nada mellor. E nós temos que facer eso. Sí, por eso... Unidos. Muy ben, muy ben, muy ben. Muy ben, bueno, pues nada, eu solamente por alusiones quería decir que efectivamente é importante que teñamos proxectos onde os cuidados non sexan un negocio, sino que sexan algo que nos pagamos para nos mesmos. Por eso as administraciones públicas, eu lles quero pedir axuda ás asociacións sin fines de lucro como a nosa e non só as empresas que van a prestar cuidados. E o deixamos aquí, sí. Sí, o deixamos aquí, chegamos ao final deste coloquio que se chamaba aí pois 2 horas e media, creo, construindo cidades que coidan dos máis vulnerables no marco do proxecto Onda ODS, o futuro é teu. Agradecemos enormemente, increíblemente a participación dos nosos convidados e convidadas, Xosé Cuns, Beatriz Piñeiro, Laura Oso, Nieves Rodríguez Brisaboa, Cristina García Fontán, Cristina Botana e Xosé Gabriel Vázquez. E non podemos rematar este programa lembrando que podes volver a escoitar este fantástico coloquio radiofónico tanto na web de Coac FM como na página web da Rede Estatal de Medios Comunitarios como no portal web do proxecto Onda ODS. E este programa foi posible grazas ao equipazo, como sempre, de Coac FM, Mariano Fernández, Estela Malhumoradas, Bea Ulalume, Miguel, moitos outros e, por suposto, os técnicos da REC, Paco Aguaza e Dani Díaz Santana. Unha forte aperta a todos e a todas e ata sempre.